como moitos de vostedes xa coñecen, pois está comigo Eduardo Corbelle, que é un compañeiro tamén da sección, que ademais é o que se encarga de facer os informes de impacto medioambiental cos que asesora o Consello como unha das súas funcións, e a quen se lle encargou tamén a xornada de hoxe, unha xornada que xa estamos presencialmente un número importante de persoas, hai persoas que se van a conectar ao longo da tarde por a conexión en streaming, e ademais saben vostedes que a xornada de hoxe non vai a ser efémera, non só por todas as notas que tomaremos, que seguro que temos moito que aprender, senón porque a grabación quedará disponible para esas outras persoas que en estes momentos por ocupacións ou por conciliación non se poden tampouco conectar. O título é Expansión e homoxenización do espazo forestal, receita para un desastre. Vamos a deixalo como unha incógnita e, sobre todo, imos agradecer as persoas que nos van facer aprender e pensar, reflexionar na tarde de hoxe, grazas ao traballo feito por Eduardo Corbelle, que el lles presentará a continuación cales foron os obxectivos e como se foron seleccionando as distintas temáticas, pero para o Consello, que este aquí representado tanto a Misión Biolóxica de Galicia no CSIC, que un dos nosos parceiros en moitas das actividades, que está representada a Universidade de Santiago de Compostela e especialmente o campus de Lugo, creo que das veces nas que o campus de Lugo está mellor representada. Tamén está representada a Universidade de Extremadura en presencial e o fará despois por videoconferencia, e os hai que teñen ademais a intersección dos dous puchos, como o caso de Urbano Fra. Así que grazas tanto a Adrián Regos como a Urbano Fra, a Fernando Pulido, que se sumará despois, a Inés Santé e, como non, a Eduardo, que moderará o debate. Así que teremos unha parte de escoita e de recepción da información. Creo que pasamos un verán que nos preocupou a todas e a todos, independentemente da localidade que figura no noso DNI. Se eres de Ourense, pois tes unha pegada tamén moi especial, e se estabas ali nos Lumes, tes tamén unha vinculación especial, pero hoxe aquí, cos proxectos que se presentan, se quere compartir o que hai e se quere facer esa ciencia preventiva que nos debería de levar a replicar aqueles procedementos e actuacións que están a funcionar en outros lugares para sernos parte dos lugares de éxito destos estudos. Entón, con todo isto, e despois de darlle as grazas a todas as persoas que van a intervir, convidalos a vostedes a que enchan as libretas e, sobre todo, deixen preguntas para a parte do debate, que se trata de que participemos todas e todos. E cedo a palabra a Eduardo Corbelle para que lles conte as pezas deste quebracabezas que está deseñado para a tarde de hoxe. Cando queiras. Moitas gracias, Elena. Boa tarde a todos. A sesión de hoxe, efectivamente, insírese nun contexto despois dun verán particularmente virulento de incendios, e iso, por suposto, non deixa de marcarnos a axenda e a temática e a orientación de moitos dos eventos que organizamos. É unha circunstancia, de todos modos, que pasa rapidamente co tempo. Os ciclos que estamos vendo recentemente de anos especialmente catastróficos veñen sendo cada 5 ou 6, según a estadística, nas últimas 2 décadas, máis ou menos. Entón, observamos normalmente no debate público unha gran presencia no debate destos temas de ordenación, o ano seguinte, ou o mesmo ano dos incendios, quizás o ano seguinte, despois xa non, durante 2 ou 3, ata que nos ven a seguinte vaga de incendios. En calquera caso, temos tamén un debate sobre a mesa sobre a expansión ou non de determinados cultivos de especies de crecemento rápido. O que temos menos debate, curiosamente, é sobre a extensión do ámbito forestal ou a continuidade do ámbito forestal no conxunto de Galicia. E ese era o obxectivo que motivaba en boa medida a xornada de hoxe. O que nos gustaría era sacar un pouco o debate sin perder o ollo, sin perder a visión dos efectos, neste caso fundamentalmente de incendios e de algúns outros
efectos medioambientais, sociais e culturais dos que quizás imos falar durante esta tarde, sen perder o ollo nesa cuestión, decíamos, centrar a atención en como evoluciona a área forestal e, en particular, a área arborada no noroeste ibérico, non? E como esa evolución, con independencia das especies das que estemos tratando, nos vai a xenerar unha paisaxe que ten asociadas unha serie de circunstancias, non? Entre elas o risco de incendios. En concreto, a área forestal no conxunto de Galicia supón aproximadamente un 70% da área total, non? Según as últimas fontes. Dese 70%, outro 70%, é dicir, en torno ao 50% da área total da comunidade, é área arbolada. E esa área arbolada sufriu un incremento moi notable nas últimas décadas. Desde a segunda metade do século XX incrementouse aproximadamente nun 50%. Non? E todo indica que seguirá incrementándose, en parte pola acción humana directa, é dicir, pola plantación, normalmente destinada á produción de madeira e normalmente con especies de crecemento máis ou menos rápido, pero tamén, e de maneira moi significativa, polo crecemento de arborado de maneira máis ou menos espontánea en áreas onde a actividade humana foi retrocedendo e foi deixando de estar presente, particularmente o pastoreo extensivo ou algunhas outras actividades agropecuarias. Non só a área total forestal vai incrementándose, e en particular a arbolada, sino que tamén o volumen de biomasa presente sobre o territorio se foi incrementando nas últimas décadas. Os sucesivos inventarios forestais nacionais veñen confirmando que, con masas cada vez máis maduras, o volumen de biomasa presente sobre o territorio se vai facendo cada vez maior e a súa continuidade espacial tamén se vai facendo maior. E isto fai que cando temos un evento meteorolóxico relativamente curto, de 1 a 2, 3 semanas, con temperaturas elevadas e seca extrema, calquera fenómeno de ignición, que habitualmente teñen orixe antrópica, pero podería ser tamén natural, ou incluso entre a orixe antrópica pode ser habitualmente debido a accidentes ou a neglixencias, en fin. Pode ser de calquera maneira, temos entón eventos de incendios que superan con facilidade a capacidade dos medios de extinción, porque a cantidade de enerxía liberada é tanta que simplemente non temos, e o número deles que aparecen no mesmo período curto de tempo son tantos que non temos simplemente medios para atendelos. Son o que os técnicos e os compañeros que traballan especificamente en incendios chaman incendios de última xeración ou de novas xeracións. Por outro lado, estamos nun contexto no que eses eventos extremos de alta temperatura e baixa humidade parece que se van ir facendo cada vez máis frecuentes, cada vez máis extremos, co cal a situación non mellora. E nese contexto, fiar, non digo todo, pero moito, os medios de extinción ou o control das fontes de ignición, a tentación de actuar pola vía do Código Penal para tratar de reducir a ignición aí onde sexa posible, son vías que poden ter utilidade, pero non deixan de ser medidas parecidas a daquel que vive sobre un almacén de pirotecnia e espera que non suceda nada. A probabilidade de que en algún momento suceda está sempre aí, por calquera circunstancia. Entón, o obxectivo desta xornada era plantear tamén a necesidade de romper a continuidade do ámbito forestal, da paisaxe forestal, introducindo nela a variabilidade aportada por actividades do sector agropecuario, rompendo esa continuidade da biomasa, reducindo o volumen de biomasa total, e para iso presentarase algún proxecto tamén concreto que plantea iso e, en particular, trataremos de prestar atención a como é posible facer ese tipo ou instaurar ou recrear ou retomar ese tipo de actividades nun contexto de propiedade altamente fragmentada como é do noroeste ibérico tamén. Entón, ese é basicamente o obxectivo da xornada e, como estamos xa máis ou menos na hora na que o primeiro poñente debería facer a súa intervención, pois entón, se lles parece, deixo esta pequena introducción inicial e chamo o compañeiro Adrián Regos, por favor, para que interveña. Cedo o seu espacio, preséntote e despois, sí? Entón, mentres nos ubicamos por aquí, Adrián Regos é doutor en Ecoloxía pola Universidade Autónoma de Barcelona, traballa no momento actual
na Misión Biolóxica de Galicia, do Consello Superior de Investigacións Científicas. O seu ámbito de investigación céntrase fundamentalmente nos retos ambientais do cambio global, en particular nas interaccións entre os réximes de perturbación, os cambios de uso do solo e o cambio climático, o cal, como ven, eu creo que vai ser unha contribución moi acaída para este inicio da xornada. Andrián, moitas gracias por vir, cando queiras. Moitas gracias, Eduardo, por invitarme. É un placer estar aquí. Moitas gracias a todos vos tamén por a vosa presencia. E nada, pois, eu intentarei presentarvos un pouco, pois, parte dos estudios nos que vimos traballando nos últimos anos, que estiveron moi centrados na Reserva da Biosfera do Llorés-Xurés, e que pois, tocan todos estes temas que acaba de presentar Eduardo, non? Bueno, pois, a ver, aquí. Supoño que moitos de vos coñecedes a reserva, pero, bueno, en calquer caso, é unha reserva da biosfera que, ademais, é transfronteiriza, é dicir que unha parte pertence a Galicia e outra parte a Portugal, e que ten varias figuras de protección, é dicir, unha zona de alto valor ecolóxico e cultural. Está formado, ademais de áreas da Rede Natura 2000, pois do Parque Natural da Baixa Limia e Serra do Xurés, no noso lado, e no lado portugués do Pene de Llerés, que ademais é o único parque nacional que eles teñen, para eles é moi emblemático, non? Caracterízase, como vemos nesta imaxe, que é un modelo digital de elevacións, que podemos ver que é unha zona de montaña con moito relevo, non? Con unha complexidade topográfica. E tamén, dende o punto de vista climático, salientar que, estando xa nesa situación bioxeográfica no sur de Ourense, pois é unha zona de transición entre que sería un clima mediterráneo e o noso clima máis atlántico. Eso fai que tamén teña unha particularidade en termos de flora e fauna. Claro, están influenciados por estas dúas, tanto polo gradiente topográfico como por ese contexto bioxeográfico no que se atopa, que permite que haxa condicións máis diversas. En canto á configuración da paisaxe, pois aquí temos todo o ámbito da reserva, e estas zonas de aquí máis en verde están fundamentalmente zonas de mato. Hai que dicir que estes matos non son zonas improductivas, son zonas de alto valor ecolóxico en moitos casos, brezais, que están incluso incluídos na directiva europea, e tamén hai outras zonas xa máis que tamén fan da zona moi característica, esos afloramentos. Entón, hai estas zonas de vexetación e rocha, que son algunhas zonas tan espectaculares. E tamén temos outras zonas máis humanizadas, máis zonas máis agrícolas, nesta zona máis nas zonas baixas, que de feito están mellor representadas nas áreas que non están en estrita protección, que están máis na zona fora dos parques, e onde teñen maior representación. E tamén se caracteriza, como moitos de vos sabedes, porque arde moito. Aquí temos as hectáreas que arderon tanto no lado portugués da reserva como na parte galega, nos diferentes anos, desde o ano 90 hasta o ano 2020. Podemos ver, dominan as cores laranxas, porque, bueno, tamén a área que representa Portugal é maior. Cando miramos isto en porcentaxes, vemos tamén que hai anos onde arde máis proporcionalmente a nosa parte, e que, bueno, sí que hai, eles a nivel operacional tamén, na extinción moitas veces colaboran, porque existe esa realidade de que ás veces os incendios veñen de Portugal para Galicia, e tamén pode ocorrer o contrario, e iso tamén é unha característica destes ambientes transfronteirizos que requiren dunha cooperación entre os dous países, que moitas veces vai máis alá das propias figuras establecidas. Bueno, por suposto, destacar o seu valor natural, estes dous parques, o Parque Nacional e o Parque Natural, no noso contexto. Aquí non hai moita información na parte actualizada, diría, na parte da portuguesa. Hai este atlas de aves, pero que xa é do ano 90, un pouco no Parque Natural temos o atlas de vertebrados,
Foi un traballo no que puiden participar cando estaba na Universidade de Santiago, coordinado por Jesús Domínguez Conde, profesor de zooloxía, e no que podemos rexistrar varias, queremos creer que todas as especies de vertebrados, e que vemos que os números son bastante indicativos do valor que ten. Eu casi desde aquí non vexo. Pois fixadevos que hai máis de 100 especies de aves, 16 de réptiles, 11 de anfibios e 51 mamíferos, e aquí ao lado temos as porcentaxes que representan no ámbito galego. É dicir, 85% das especies de réptiles reproductoras en Galicia están no xurés. O 83% dos mamíferos tamén están aí, polo tanto, está claro que alberga unha gran diversidade, con especies tamén emblemáticas, como pode ser a guía real, ou outras especies de réptiles como a víbora fociñuda, que existe tamén noutros sistemas montañosos de Ourense, e tamén de flora. Esta é unha especie moi emblemática, o lirio do Llerés, que sabemos que ten aí varias poboacións. Estas fotografías corresponden a unha poboación que atopei con un compañeiro uns anos atrás, nunha zona que ardera previamente. Son especies xeófitas que, contrariamente ao que se poida pensar, neste caso, o fogo reduciu esa competencia e deu a oportunidade a estas especies de sair e de florecer. Neste caso, atopamos esa nova poboación. Entón, antes de isto, digamos que un pouco o contexto que quería poñer da reserva para aqueles que non coñezades ben, e agora comenzarei a comentar algúns traballos que fomos realizando, primeiramente do que ocorreu a niveis de paisaxe e biodiversidade nas últimas 2 décadas, e na segunda parte da presentación máis de como mirar cara ao futuro na reserva. Un artigo que xa ten o seu tempo, foi un dos meus primeiros traballos, teño que dicir, e aquí o que fixemos foi analizar como cambiou a paisaxe entre o 2000 e o 2010, nesa década, a través de imaxes de satélite, do satélite Landsat, que é un satélite da NASA, que orbita ao redor da Terra, que proporciona imaxes que nos podemos clasificar, crear uns mapas de cubertas que veñen aquí representados. En xeral, o que atopamos nesa década foi un descenso das zonas como vedes aquí, que chamei áreas máis rochosas, con vegetación dispersa, e as zonas de matos, en favor aquí están, das zonas forestais, que aumentaron, como xa comentaba, un exemplo máis destes procesos que veñen de máis atrás, por suposto, procesos de abandono xa da segunda metade do século pasado, pero que siguen tendo esa inercia, xa sexa por plantacións directas en algunhas zonas, como por procesos de sucesión natural secundaria, neste caso, que de mato hai cara quer que os Pirenaica, no noso caso, da Serra da Pena, nesas zonas, neste traballo tamén despois o que fixemos foi dividilo para ver se había patróns diferentes entre as zonas do parque. Este é o Parque Natural do Xurés, esta é a parte do Peneda Llerés, e aquí temos esta parte, estaría aquí, sería as áreas que están no que se chama na zonificación o buffer, son zonas que non están tan protegidas, máis humanizadas. A tendencia máis ou menos foi xeral, o único que si atopamos é que aquí no Peneda Llerés houve un incremento destas zonas de rocha, concretamente porque houve aquí uns incendios bastante fortes, e iso creou esas novas. En cambio, na parte galega, neste período, houve fundamentalmente esa matorralización, chamamos así, ou colonización de mato e de bosque, porque non houve moitos incendios nese período. É verdade que agora, recentemente, no contexto da tese de Concepción García Redondo, que vexo que está aí Monse, supervisada con Montserrat da Misión Biolóxica de Galicia, intentamos ir un pouco máis alá, repetimos un pouco a análise con datos do ano 2020,
e ademais sacamos moitas máis estadísticas a nivel de incendios. Este primeiro estudio centrábase máis nas dinámicas da paisaxe, aquí intentamos ligalo máis co tema dos incendios. A nivel de estadísticas, estes son os datos exclusivamente dos concellos incluídos galegos na reserva. Hai un descenso do número de incendios, non así da área queimada, da área que se ve afectada por incendios. Non sei se se ve moi ben, sí, creo que sí que se ve. Estas barras de cor máis claro representan incendios de máis de 500 hectáreas. Entón podemos ver como sí que houve algún ano previo ao ano 2000 bastante potente. Nesta década houve este valor, 2.000 hectáreas anuais, máis ou menos, pero podemos ver que na década 2010-2020 houve varios anos con incendios de máis de 500 hectáreas, que foron os que fixeron que houbera anos de máis de 3.000, de 4.000 hectáreas afectadas nesta zona. Por lo tanto, menos incendios, pero de máis tamaño. Xa nos está dicindo algo neste sentido. E outro aspecto interesante é tamén na propia, chamémoslle, estacionalidade dos incendios. Aquí temos os datos dos incendios na primavera, verán, outono e inverno. E aquí os diferentes anos. E podemos ver como nos últimos anos houve tamén unha gran parte da área ardida ou ocorría xa en outono, fora do que antes se entendía como período de incendios. Estáse, por lo tanto, alongando tamén. É certo que en outubro e novembro estamos empezando tamén a ver estes fenómenos. No xurés así ocorreu. Este ano, agora está empezando a chover, pero cuidado. Xa vemos que hai un cambio a nivel de paisaxe e a nivel tamén de estacionalidade, de réxime de incendios e climático. Todo está moi relacionado. Aquí simplemente vemos, é a mesma, un pouco un análise semellante á anterior, solo que aquí utilizamos o mapa tamén do 2020, con diferentes técnicas, por iso hai certa variabilidade nos resultados, intentamos representar a incerteza asociada ás diferentes técnicas que utilizamos, pero os patróns entre o 2000 e 2010 son os que indicábamos antes, descenso nas zonas de rocha, aumento de mato e tamén de bosque, pero houve cambio de tendencia entre o 2010 e o 2020. Disminución da área de mato, incremento da zona de rocha no xurés. De novo, aquí vémolo directamente por esta cartografía de incendios de severidade, e aquí vemos estas zonas de rocha que hai unha coincidencia espacial coas zonas que que arderon, vamos. E aquí temos neste lado, fixadevos, só os incendios entre o ano 2010 e 2020 que afectaron o parque este de aquí. Estes son os anos que fai que ocorreu cada un dos incendios, esta é a recurrencia, é dicir, que incluso en 10 anos houve zonas que tiveron tempo de volver a arder, e vemos que unha grande parte do parque está afectado. Por lo tanto, os incendios están determinando claramente as dinámicas de paisaxe de unha forma moi importante. Aquí simplemente comentar, son técnicas, non sei se estáis máis ou menos familiarizados, son de novo imágenes de satélite que nos permiten caracterizar non só a área ardida, senón a severidade que ocorre, é dicir, o impacto que ten na vexetación. Basicamente, nós somos capaces de extraer esta información porque o espectro visible, o espectro electromagnético ten unha parte dentro do visible que a que nos podemos ver, pero os satélites teñen capacidade de ver máis alá do visible, no infravermello de onda corta. É precisamente nesas longitudes de onda onde é máis visible o efecto dos incendios. Entón, con un simple cociente entre unha banda do infravermello de onda corta, entre estas dúas bandas de infravermello, podemos realzar esa diferencia e destacar máis as áreas queimadas e a súa severidade. Utilizamos unhas imaxes pre-fogo e outras pos-fogo, e iso permítenos saber se ardeu con unha severidade baixa, moderada ou alta. Simplemente son técnicas de teledetección que nos utilizamos aquí, e isto de feito é a cartografía dos incendios deste ano. É unha técnica ampliamente utilizada. E aquí nada, simplemente outra vez o que xa vos comentaba, son transicións,
E vemos como as zonas grises, entre o 2000 e 2010, foron cara a zonas de mato, mentras que houve o proceso contrario na década seguinte, fundamentalmente ligado aos incendios. Tamén analizamos exactamente dentro da zonificación do parque, non sei se sabedes, pero os parques normalmente levan unha zonificación asociada, onde hai unhas zonas onde se permite un certo uso, outras zonas onde hai un uso máis limitado ou incluso totalmente restringido. Vemos que a Concello de Bande sí que as áreas que están afectadas por incendios teñen pouca restricción en termos de conservación, porque coincide que está fora, basicamente. Pero na parte de Lobios e de Muiños, a área afectada coincide cas zonas de maior grado de conservación. Por un lado, isto, bueno, simplemente queda dito aí. Pode ser que haxa, por un lado indica que os incendios están afectados a zonas de alto valor en términos de conservación, e por outro lado, pois tamén, bueno, non vou apuntar nada porque pode haber, hai certa polémica en isto e non quero profundizar máis niso. O caso é que o seguinte que nos quixemos ver é moi ben, vale, agora como afecta isto entón a biodiversidade. Aproveitamos unha rede de puntos de estación de censo de aves que tiñamos do ano que tiña o profesor Domínguez Conde do ano 2000 e replicamos no 2010. De aí que fixéramos esa análise previa de paisaxe. Bueno, isto son un método típico de censos de aves que consiste no conteo de abundancia de aves de diferentes especies. Aquí temos toda a batería de especies e o que atopamos nesa primeira década, 2000-2010, foi un incremento de todas esas especies fundamentalmente asociadas a zonas de mato e a zonas forestais. Só apenas 4 especies tiveron un descenso significativo. Aquí incluín isto porque é importante entender que hai determinadas especies que despois dos incendios, pois, digamos, van moi detrás do que está ocorrendo a nivel da vegetación e do hábitat. Podemos ver aquí, por exemplo, as abundancias de especies de espacios abertos como a papuxa do mato, onde houve un descenso da poboación, da súa abundancia inmediatamente despois do fogo, pero que apenas 2 ou 3 anos estas especies, esas poboacións volveron a recuperarse, sin ningún tipo de proceso de restauración detrás, simplemente por o proceso de recuperación pós-fogo que houve da vegetación e das especies. En ese preciso momento, entre o 2000 e o 2010, o que houve precisamente moita recuperación pós-fogo, procesos de sucesión natural, e esos procesos que axudaron a estas especies a aumentar as súas abundancias. Actualmente, de novo, no contexto da tese de Conchi, incorporamos este novo ano, tamén, non só a nivel de paisaxe, senón tamén de aves, e o que vimos é que a diferencia, aquí vemos o número de especies que incrementaron significativamente a súa distribución entre o 2000 e o 2010, 14 especies, aquí en color vermello vemos as especies que diminuíron, en azul non houve cambios significativos. Na década seguinte invertiuse, houve máis especies con efectos, con un descenso nas súas poboacións e un número menor de especies que as aumentaron. E iso estaba ligado a esos cambios que houve, comentaba anteriormente, entre 2000 e 2010 e o período 2010-2020, que houve de novo aumento de zonas de rocha, perda de zonas de mato, por esos grandes incendios. Entón, vemos que está totalmente relacionado esas dinámicas fogo-paisaxe e como responde á avifauna sen ningún tipo de intervención a maiores. E tamén ven un pouco a indicar como o que inicialmente era un efecto positivo dunha que se podría decir unha xestión pasiva, deixar os procesos de sucesión natural, expansión forestal, é un efecto positivo, pero que tamén van asociado a un maior risco de incendio e unha perda de especies de espacios abertos, non? E que neste caso conlevou tamén tivo estas consecuencias. De feito, nos quixemos indagar un pouco hasta que punto os diferentes atributos do réxime do fogo influenciaban a abundancia destas especies e cartografiamos, como aquí vedes, os incendios entre 2000 e 2010 e retiramos de aí varias variables, tempo dende o último incendio, a severidade, a variabilidade na severidade, é dicir, como de heteroxénea foi esa queima, se foi moi homoxénea,
todo para intentar extraer patróns espaciais que poderan axudarnos a entender a distribución das especies. E, efectivamente, pois ata o 70% das especies que estudiamos estaban correlacionadas, ao menos, con un atributo do réximen de incendios, xa sexa coa súa severidade, co porcentaxe da queimada ou coa heteroxeneidade na queima. E, polo tanto, ainda que a variedade das respostas, como vemos aquí, estas son as diferentes especies, estas diferentes variables, é moi diversa, e iso está moi relacionado cos seus requerimentos de hábitat. Hai especies moi forestais que poden estar moi perxudicadas polo incendio, outras especies de sucesión temperá, de zonas de mato que poden estar favorecidas por unha queima máis heteroxénea. Todos esos factores influen moito e a verdade é que hai unha certa complexidade en entender como a biodiversidade no seu conxunto pode estar respondendo de forma diferente ao comportamento do fogo e aos cambios no réximen do fogo e aos cambios tamén na paisaxe. Unha vez analizado ou estudiado o que pasou no pasado ou intentando entender tamén as condicións actuais, pois nós quixemos ir ali un pouco máis alá e preguntarnos como é que temos que responder ou xestionar o noso territorio precisamente para minimizar o impacto dos posibles incendios e maximizar a conservación e a biodiversidade nesta zona tan importante. Entón, a través do proxecto Fire Smart, que foi un proxecto que puiden coordinar cando estaba no Cibío, ali en Porto, con xente tamén da universidade, un equipo bastante amplio, e publicamos bastantes traballos neste sentido. O primeiro que quixemos facer foi contactar con os stakeholders, que se di en inglés, os actores locais, a xente que está no territorio, tanto no ámbito forestal como agrícola, como diferentes sectores que están aí e forman parte do entramado socioeconómico. E, o que fixemos foi preguntarlles sobre cal era a súa percepción sobre os problemas, como pensaban eles que evolucionaban os incendios, a paisaxe, e cales pensaban eles que poderían ser as posibles solucións. Foi un cuestionario na época do COVID, porque non puido haber reunións presenciais, pero a verdade é que o resultado foi moi interesante. Non teño tempo para profundizar nos resultados, pero sí que está o artigo aí, por se queredes velo. En termos xeral, houve unha aceptación bastante amplia de moitas posibles estrategias de xestión, con un rexeitamento claro no uso de químicos, e, non unha aceptación total por parte das queimas controladas, por exemplo, un 22% dos encuestados non o vían como unha solución, non a elixirían como solución, si outras como a conversión dun tipo de bosque a outro, máis resistente, ou como a creación en inglés, a recuperación de espacios agrícolas ou a creación de brechas do combustible. Ao final, a partir desta información, nos diseñamos unha serie de escenarios, quixemos plantexar diferentes escenarios posibles de futuro. Sempre tomando como referencia, que ven sendo o que se denomina o escenario de continuidade, en business as usual en inglés. Isto é o mesmo que ocorre nos escenarios climáticos do IPCC, ti tes un escenario de referencia. Que pasa se todo continúa igual nos próximos anos? A onde nos levaría isto? E comparase ese posible escenario con alternativas. Unha das alternativas era, moi ben, pois imos imaginar que temos unha serie de políticas que favorecen a recuperación das zonas agrícolas no territorio, unha recuperación progresiva de X hectáreas anuais. Ou outro escenario onde imos promover unha conversión de determinadas plantacións, ali non hai eucalipto, fundamentalmente piñeiros, cara a bosques máis de quercinias ou deste tipo de bosque que se sabe que é máis resistente ao fogo. Ou a recuperación agroforestal, como pode ser plantacións de castiñeiros, etc. Este tipo de escenarios nós fomos capaces de implementalos a través de modelos matemáticos. Tivemos que desenvolver isto non é unha ferramenta habitual, son modelos matemáticos con certa complexidade que o que intentan é reproducir os procesos que interveñen a nivel de paisaxe. Por lo tanto, ten que reproducir a ignición, como se propaga, hai modelos de propagación de fogo, incluso a supresión ou implementación de fogo prescrito no territorio.
E tamén, bueno, pois eso, a parte de sucesión natural, a recuperación pós-fogo, é dicir, os principais procesos que interveñen a escala de paisaxe para ser capaces de simular esos procesos e despois avaliar o seu impacto na paisaxe, no réximen de fogo e na biodiversidade. Entón, esta parte, a diferencia da outra, que está máis basado en datos empíricos de ir ao campo e medir as comunidades de aves ou a través de teledetección, aquí están basados en simulacións matemáticas. Este estudio sempre me gusta presentalo, é un estudio de Silvana Pais, que é outra doutorada que teño en Portugal, que xa está a puntiño de rematar, pero que aquí, esta infografía que a fixo o WWF en base ao noso traballo, que sempre o utilizo porque me gusta máis que as propias que fixemos nós. Pero esta representa o business as usual, o escenario actual de continuidade de expansión forestal. Aquí temos un escenario de recuperación agropastoral, onde conversión cara a outro tipo de bosque e a integración dos dous. E o que podíamos ver é que en termos de área que se espera que fora a queimar nos próximos, foi hasta do 20 ou 50, nos próximos 30 anos, podíamos ver que a medida que íbamos progresivamente incrementando ou íbamos creando os escenarios onde forzábamos máis as zonas agrícolas no territorio, tiñamos máis beneficios en termos de menos área queimada, simplemente variando única e exclusivamente a configuración do paisaxe, porque esa propia configuración do paisaxe crea esas oportunidades de supresión e iso que permitían ter unhos paisaxes que arderan menos. A conversión cara a outro tipo de floresta non tivo un efecto moi significativo, como vemos aquí, este é o de referencia, estes son este tipo de escenarios. Non tivo, pero tamén hai que entender, como vos decía, como é a configuración da paisaxe da reserva, fundamentalmente dominada por zonas de mato no seu 60%, con unhas zonas moi concretas de quercinia na serra en determinados puntos. Por lo tanto, ainda que houve un incremento nestas simulacións, non foi capaz de afectar o réximen de incendios neste contexto. A integración, en cambio, destes dous escenarios é que tiña un efecto sinérxico. Por lo tanto, ao final, o mellor era integrar un mosaico agroforestal, de zonas agrícolas e zonas deste tipo de bosque caducifolio, era o que mellor máis oportunidades de supresión creaba. E, ademais, era capaz de manter o que era o secuestro de carbono, que tamén o medimos. En canto ao carbono, o escenario actual era bastante positivo e esta conversión era a máis positiva. Pero, se mantiñamos estas zonas agrícolas con esta conversión forestal, mantiñamos esa capacidade de regulación climática a través de secuestro de carbono. E o que si tiñamos claro que en termos de biodiversidade, aquí modelizamos moitísimas especies, máis de 100 especies de vertebrados a partir desos átelas que vos ensinaba ao principio, facemos modelos actuais e proxeccións cara ao futuro, e vimos que había unha inversión da tendencia negativa tanto dentro como fora das áreas protegidas, tanto das especies ameazadas como que non. Non todas as especies, porque como vimos anteriormente, depende da súa preferencia en términos de hábitat, pero en conxunto global, esta era a mellor. Por lo tanto, a nivel de biodiversidade, de regulación de carbono e de réximen de incendios, temos como unha win-win. Aquí gañaban todos con isto. Xa me estou quedando sen tempo, así que vou pasar moi rápido por último estudio, que basicamente era incorporar as queimas prescritas neste contexto, que xa vimos que tiñen unha aceptación, relativa. O que observamos é que facía falta xestionar unha porcentaxe de territorio bastante grande, bastante pouco probable que se poidera facer para ter un efecto significativo no réximen de incendios. Aquí non hai efecto significativo porque, ainda que implementáramos 1000 hectáreas anuais, non tiñamos ese efecto. É un efecto local, pero non un efecto no réximen de incendios. Se ve que aumentalo. Aquí están representados en números, que non teño moito tempo de profundizar neso, pero basicamente, claro, a maior área xestionada, máis efecto tes, máis oportunidades creas, pero o que sí que era interesante era ver como tamén dependía de como planificábamos, se o facíamos aproveitando as zonas de estradas, que iso é algo tipo que fan os bombeiros, ou se o facíamos en zonas de alto risco. En zonas de alto risco aumentábamos a capacidade, a eficiencia, a capacidade a efectividade, diría, porque a eficiencia aumentábamos cando integrábamos estas queimas nos escenarios anteriores. Se nos, nese contexto de agroforestal, combinamos esas estrategias con fogo prescrito, a nosa
efectividade aumentaba considerablemente. Entón, xestionando con menos fogo prescrito, tiñamos máis efectos positivos. Entón, era un pouco que ven a indicar isto e a necesidade de combinar diferentes estrategias, porque temos unha paisaxe que no corto plazo é moi difícil. Incluso nos primeiros víamos que os primeiros 20 anos non había efecto, incluso hasta nos escenarios agrícolas facían falta estar 20 anos con ese cambio progresivo hasta que había un efecto significativo. En termos de biodiversidade, aquí son especies moito ligadas a espacios abertos, co que vemos que hai tamén un efecto positivo destas queimas, pero, como vos decía antes, depende moito dos tipos de hábitat. As especies forestais teñen un efecto diferente, especies agrícolas. No seu conxunto, sí que víamos que os escenarios que integraban fogo prescrito e zonas agroforestais e mosaico agroforestal pois eran os máis positivos, incluso mellorando os valores de referencia do 90. E estas son as conclusións que basicamente o que veño comentando, non? Recuperación de actividades agrícolas, que é o mellor escenario para a diversidade de fauna e vertebrados, para o réxime de incendios tamén, que o rewilding, o rewilding ven sendo esta xestión pasiva dos procesos naturais, é dicir, o abandono crea estas oportunidades de conservación, sí, pero ten un efecto negativo no réxime de incendios e en especies de espacios abertos. E isto fai que teñamos que pensar, como se ocorre noutras zonas, como o fogo, non os incendios, senón o fogo como unha ferramenta, como unha posible parte da solución desta problemática dos grandes incendios, que ademais van favorecer determinadas especies ameazadas polos mesmos procesos de abandono rural, de perda de espacios abertos. Por tanto, a combinación destas posibles estrategias é o que pode crear unhas paisaxes que se denominan Faires Mark, que non só é que se máis resistentes ao fogo, senón que ademais teñen en conta o tema da conservación da biodiversidade, que neste contexto en particular é especialmente importante. E nada, este é o traballo de moitas persoas, obviamente, dos meus colegas de Portugal, do Instituto Politécnico de Bragança, da UTADE, e colegas tamén, houve un estudio de valorización económica como Marisa Chasamil, onde non o incluín porque non era sobre este tema, pero, éramos un equipo, a verdade que bastante ben feito, e traballamos ben. Nada, basicamente era isto, xa está, non hai máis. Gracias. Pois moitas gracias, Adrián. Entón, como estamos ben de tempo, pero para non dilatalo, me gustaría chamar á mesa o seguinte poñente, ao profesor Urbano Fra. Entón, mentres Urbano se acomoda, Urbano Fra Paleo é doutor en Xeografía. Actualmente, ten unha dilatada experiencia en temas de risco, en particular de análise de riscos. No momento actual traballa ocupa parte do seu tempo como asesor para a ciencia asesor científico da Oficina de Nacións Unidas para a Reducción do Risco de Desastres, tamén da Comisión Económica para a Europa das Nacións Unidas e, en particular, tamén da Comisión Europea en cuestións de riscos emerxentes, estatística de desastres e clasificación de perigo. E, neste caso, vennos presentar un traballo recentemente publicado. Entón, Urbano, moitas gracias por vir. Cando queiras. Moitas grazas aos asistentes polo interese neste tema, grazas Eduardo pola invitación e máis ao Consello da Cultura Galega pola invitación para participar neste evento, no que ademais me encontro ben acollido non só polo público, senón tamén porque estou rodeado de persoas coas que teño traballado, con Eduardo, con Inés, tamén con Fernando Pulido, que estará dentro un pouquiño tamén participando vía online. Ben, o obxectivo desta publicación que vou a presentar é traducir a ciencia, traducir o consenso científico ao deseño de políticas. Entón, aquí movémonos do debate científico, movémonos ao debate social. Por tanto, aquí algunhas das propostas que se podan facer son controvertidas no sentido de que poden ser discutidas a súa viabilidade, a súa opcionalidade e, por tanto, o documento que busca precisamente fortalecer o debate sobre esta cuestión. Teño que dicir que ISAC, que é o Consello Asesor Científico das Academias Europeas, está formado por 25 Academias Europeas da Unión Europea, máis o Reino Unido
Suiza e Noruega, e tamén pola miña academia, que é a Academia Europea. O obxectivo do ISAC é proporcionar asesoramento, porque forma parte do mecanismo de asesoramento da Unión Europea, proporcionar asesoramento científico acerca dos temas que teñen demanda social ou demanda de deseño de políticas e que están tamén no debate científico. E, por tanto, está a elaborar estes informes de forma continuada e un deles foi este que vou a presentar, que se presentou o pasado mes de maio en Bruselas, que foi presentado á Comisión Europea, ao Parlamento, e tamén que o pasado día 10 de outubro foi presentada á Comisaria de Medio Ambiente. Por tanto, que, de alguma maneira, estamos tratando de que teña influencia nas políticas europeas, pero ao mesmo nivel nas políticas nacionais e locais. Quixera dar unha pincelada do que vamos a ver dos contidos desta presentación. Vou explicar, en primeiro lugar, por que este informe, así como cales son os paradoxos que se identifican, non identificado con este termo, pero que eu libremente utilizo nesta presentación, os paradoxos deste modelo de xestión do risco baseado na extinción, e tamén cales son as principais aportacións do informe, que son basicamente dúas principais, a parte da evidencia científica, son as rutas alternativas que como comentaba Adrián, parten de considerar continuar coas mesmas políticas a ver que outras opcións son as que se abren, e tamén as opcións políticas nas que son detalladas na parte final do documento, porque recollen todas as medidas para apoiar esas opcións políticas e tamén recolle, como describirei máis tarde, cales son as barreiras e cales son as oportunidades para a aplicación desas opcións. E, finalmente, falarei dun último paradoxo, que é ese paradoxo que denomino da prevención. Despois falarei máis en detalle disto. Por que este informe? Pois este informe ten que ver porque os cambios que se están a producir na sociedade, no medio, no réxime de incendios, como mencionaba tamén Adrián, son tan acelerados que isto debe ser tomado en consideración para reorientar as políticas públicas. De forma que se están a producir cambios no clima, estamos vendo cos efectos que está a ter, está tamén na maior frecuencia e intensidade dos eventos extremos, do efecto que tamén está a ter nos ecosistemas, como tamén describía Adrián, nos cambios tan acelerados que está a producir nos usos do solo, tamén na distribución espacial da poboación, con áreas que se baleiran prácticamente completamente, pola contra tamén a densificación de outras áreas nos entornos urbanos, en particular a creación ou a intensificación do espazo de interfaz urbano-rural ou urbano-forestal, urbano como denominemos, tamén ao cambio radical na estructura da poboación, co envellecemento non só das poboacións urbanas ou da poboación en xeral, senón en particular das poboacións rurais. Nas prácticas agrícolas, gandeiras e forestais tamén ten habido moitos cambios moi radicais nas últimas décadas. En particular, quero destacar unha, como é a abolición da cultura do lume, porque farei énfase nesto, no que di o informe, tamén na reducción dos múltiples usos das áreas forestais e na economía rural o maior peso da economía forestal a costa de outros sectores que foron máis dominantes no pasado. Por lo tanto, en resume, un gran cambio na estructura da paisaxe, pero un gran cambio tamén no réxime de incendios. Sen embargo, o que observamos é que hai unha continuidade das políticas públicas, na que a extinción sigue sendo a política dominante na xestión do risco de incendios. Tamén non é nos outros riscos, pero hoxe vamos a abordar esta cuestión. E, por tanto, sigue sendo unha política que está baseada na xestión da emerxencia, é dicir, pensando en termos de evacuación, de alerta e de extinción. Sen embargo, ten moi pouco peso as políticas que teñen que ver coa prevención e incluso as que existen son moi limitadas, é dicir, hai moi pouca diversidade de políticas de prevención. Por lo tanto, eso plantexanos tres preguntas. A primeira delas é se as políticas actuais están abordando de forma adecuada estes desafíos que estamos vendo respecto dos incendios forestais. Unha segunda cuestión é se estas políticas
son válidas nun contexto de cambio tan rápido e, por último, permiten abordar os cambios que son esperables ou que somos capaces de modelar que se van a producir no futuro próximo. Así se produce un primeiro paradoxo. Este primeiro paradoxo é que temos un sistema de xestión do risco baseado na extinción que permite extinguir os incendios cando comenzan, os pequenos lumes, e permitir que non evolúan a grandes lumes. Por lo tanto, o foco sempre é o lume. O lume é malo e hai que paralo. Esa é no que se pode resumir esta política de extinción. E, sen embargo, non se teñen en contra todos os outros factores intervintes a parte do lume. Podemos pensar tamén que esa política está a ter, de alguma maneira, éxito. Se miramos para as tendencias con respecto á evolución da superficie queimada nestes países da área mediterránea, vemos que hai un decrecemento da superficie afectada. Sen embargo, o que nos encontramos é que nos últimos anos, e tamén como se referiu xa con algúns exemplos, vemos que os países ven sobrepasada a súa capacidade de xestión destes grandes incendios. Por tanto, os recursos son desproporcionadamente destinados á extinción, recursos particularmente en termos de recursos humanos e tecnoloxía, e unha parte moi pequena dedicada á planificación e á prevención. Cal é o resultado? O resultado é que, frenando estes pequenos lumes, hai unha acumulación da biomasa, en algúns usos do solo en particular, e iso supón para os incendios futuros unha maior carga de combustible disponible. Esta política non está a ter en conta as novas condicións climáticas, unhas condicións nas que os eventos extremos son máis frecuentes e máis intensos e que cambian tamén os lumes ou combínanse con secas e vagas de calor, e, por tanto, que precisamos dunha estrategia ou dunha política que sexa multiperigo e multirrisco, que analice, que aborde a cuestión de que os distintos perigos interaccionan entre sí e que os elementos vulnerables son vulnerables a distintos perigos ao mesmo tempo. De modo que se producen impactos na saúde tamén como consecuencia dos efectos en cascada ou tamén nos ecosistemas. E, ao mesmo tempo, exixe unha adaptación e mitigación ao cambio climático. Aí mostro algúns exemplos de como considera diferenciada o estudio do IPCC, o informe do IPCC diferencia 3 rexións en Europa que necesitan ou que teñen desafíos diferentes, e vemos como o sur de Europa é o que presenta as tendencias modeladas de maior incremento de impacto, e como vemos na gráfica superior como ese impacto se manifesta en particular no sur de Europa xa con eventos pasados. Esta mañá tiña a ocasión tamén de ver unha gráfica que un investigador acaba de publicar, non aínda nunha forma definitiva nun artigo, pero que me pareceu moi significativo como esta variable da presión de vapor foi variando ao longo dos anos, varía tamén estacionalmente, e como coincide ese puntual incremento desta presión que ven a ser o déficit de humedade que pode absorber a atmósfera, o aire, de unha maneira simple, e, por tanto, que estresa as plantas, que fai que aumenta a evapotranspiración e tamén que estresa as plantas e, por tanto, que presente maiores condicións para converterse en combustible. Esta vegetación coincide co incendio das médulas que vivimos recentemente. O segundo paradoxo que se pode identificar neste modelo baseado na xestión é que os lumes son cada vez máis extremos. Isto falaba Eduardo e máis Adrián, que cambian na súa frecuencia, cambian no tempo, hai unha desestacionalización dos incendios, con tempadas máis longas, incluso con períodos nos que anteriormente non había incendios, e hai un cambio na intensidade. Por lo tanto, os lumes están a concentrarse en menos lumes, pero lumes máis grandes, dito dunha maneira, unha expresión máis común. O que prevén os modelos, como vemos nesta gráfica, é que a quinta parte do sur de Europa pode experimentar incendios moi severos desta alta intensidade cada 2 anos. E vemos que a tendencia é moi acentuada.
Pero tamén nos encontramos con que hai zonas que históricamente non estaban tan afectadas polos incendios e que, sin embargo, na actualidade e no futuro próximo van a estar moito máis afectadas. É moi ilustrativo este informe que publicou o Grid Arendal da zona ártica, que titula precisamente que o Ártico está ardendo. Non pensamos cando en Europa en termos de Ártico, e temos zona ártica, pensamos sempre en área mediterránea. Sin embargo, se vemos a zona ártica arbolada, neste caso, e vemos neste informe do World Resources Institute, vemos que é, sen embargo, a zona que está a perder máis superficie por a superficie arbolada por incendios, en comparación con calquera outro ecosistema ou bioma no mundo. Por tanto, ese título deste informe parece moi acaído de que o incendio está, ou que o Ártico está ardendo, que está en chamas. Que é o que aporta este informe? Bueno, en primeiro lugar, o que fai é recoller toda a evidencia científica que é disponible e partindo desta evidencia o que trata é de identificar cales son os factores que contribúen dunha forma máis significativa a este risco e sinálaos, recolle este coñecemento científico. O que fai tamén é revisar cales son as políticas e as estrategias a distintas escalas, pero en particular a escala europea, dado que non pode analizar o caso nacional sería moi extenso, exixiría un esforzo moito maior. Ao mesmo tempo, tamén identifica cales son as posibles vías para a reducción deste risco de incendios, prepararse para estes cambios futuros, e aboga por un novo marco europeo que adopte a integración, a xestión integrada non só dos incendios, senón de todos os riscos que interaccionan cos incendios. E tamén proporciona exemplos que ilustran mediante accións ou medidas ou programas ou actividades que apoian as accións políticas que son recomendadas no informe. E, por último, o que permite, como todos os informes de ISAC, é apoiar a acción política, neste caso, da Unión Europea, pero tamén dos Estados e niveles inferiores da administración local. No informe identifícanse catro estados ou rutas alternativas, pathways, como se denomina en inglés. Un sería o que denominaba tamén Adrián o business as usual, é dicir, que sexa a extinción a política dominante. Unha segunda estrategia sería reforzar esta xestión con máis recursos, con máis tanto financeiros como tecnolóxicos, humanos, etc. Unha terceira sería fortalecer tamén as medidas proactivas, é dicir, a prevención, pero unha última, que é na que me vou a deter, que é a que propón este informe, que é unha xestión integrada, non só integrada en termos de política de reducción do risco de incendios, senón tamén dos outros perigos que están asociados de alguma maneira ao mesmo. Unha mensaxe que se traslada é que Europa debe aprender a coexistir co lume, a adaptarse a unha paisaxe que está cambiando e que cambiará. Adrián mostrábanos precisamente isto nunha área moi concreta, como afecta aos ecosistemas e como están a cambiar os usos do solo, como están a cambiar as especies, os ecosistemas. E, por tanto, unha medida que se propón neste informe o que se denomina fire literacy, é dicir, que debemos volver ou facer que a sociedade e os decisores sexan conscientes de cal é o papel que xoga o lume nos ecosistemas. Hai ecosistemas que están adaptados ao lume e cal é o impacto naqueles que non o están, como funciona a propagación do lume e tamén cales son as accións para mitigar este risco e, polo tanto, adaptarse a esta nova paisaxe, a este novo contexto. En segundo lugar, tamén se recomenda que se produza unha viraxe desde estrategias que son predominantemente baseadas na extinción a estrategias que sexan integradas e adaptativas, como mencionaba anteriormente. Para iso, o que se suxire é que se faga unha priorización da reducción do risco en lugar de facer énfase, como se fai na estrategia actual, en reducir a área queimada, que se mellore o manexo
dos lumes non só como unha emerxencia, pensando en termos, como dicía anteriormente, de alerta, evacuación e extinción, senón tamén como unha estrategia ambiental preventiva e proactiva. En terceiro lugar, tamén combinando, como mencionaba anteriormente, medidas proactivas e reactivas. E, en último termo, todo isto pode resumirse en políticas que sexan integradoras. Bueno, antes Adrián proporcionaba un exemplo, este creo que coincide cunha das publicacións que, aínda que el non aportou este gráfico, das 4 estrategias e como se ve as ventaxas en reducción dos custes que evita e que se reducen como consecuencia de aplicar unha combinación destas políticas. Non me vou a parar nel porque pode explicarlo moito mellor Adrián, que é o especialista nesta materia. De modo que Europa debe aprender a coexistir co lume. Sen embargo, a Unión Europea ten políticas, incluso políticas ambientais, que teñen impacto negativo no risco de incendios. É dicir, a política agrícola común, a estrategia de adaptación climática, a estrategia de biodiversidade, a estrategia forestal, etc. Todas estas políticas deben ser tamén analizadas desde a óptica dos incendios, é dicir, que impacto poden ter nos incendios. Porque, por exemplo, un dos eixos fundamentais que é a plantación masiva de árbores, como se propón nalgúna estrategia, pois non consiste só en plantar árbores, senón que debe consistir tamén, debe de tomar en consideración que principios de deseño desta plantación das árbores que teñan en conta o contexto ecolóxico, que faga unha avaliación de cal é o risco de incendios antes e despois destas plantacións e tamén cal é a cuantidade de plantación que se pode facer tendo en conta xa a combustibilidade das paisaxes na actualidade e a vulnerabilidade destas paisaxes. Por tanto, o que Europa máis os estados e as comunidades autónomas, rexións, deben fortalecer as súas capacidades institucionais armonizando tanto vertical como horizontalmente as súas políticas, coordinando tamén, reforzando a cooperación, e vimos algúns casos no que esta cooperación non funcionou e que exixe este reforzamento para que funcione dunha forma máis automática, sen precisar de mecanismos que son informais pero que non son tan eficaces, e tamén incrementar o financiamento para a prevención, para a restauración pos-incendios, da que non se fai énfase suficiente desta restauración, e tamén para planificar os usos do solo. E debe adoitarse unha perspectiva multirrisco e multiperigo da que xa falei anteriormente, e particularmente nos perigos en cascada. É dicir, os incendios non se limitan só ao incendio, senón que a continuación veñen outros perigos encadenados, particularmente perigos para a saúde, directamente para os humanos, pero tamén no medio ambiente. E o que fai énfase o informe é en adoitar unha perspectiva de paisaxe, é dicir, considera que a xestión dos incendios debe de ser unha xestión fundamentalmente da paisaxe, recoñecendo a heteroxeneidade destas mesmas, recoñecendo a heteroxeneidade dos ecosistemas, recoñecendo os distintos réximes de incendios que existen en distintas partes de Europa, como mencionaba anteriormente. Unha táboa ilustrativa desta variedade é esta na que se identifican ao menos 3 rexións diferenciadas en termos de cal é a área afectada, cales son os usos do solo afectados, cales son os outros procesos socioeconómicos que están atendo lugar, que son moi diferenciados nas distintas zonas. Por tanto, o que propón este ven a ser, por así decirlo, o núcleo do documento é un conxunto de accións políticas que recollen unha serie de medidas. Estas resúmense nunha reducción do risco de incendios de forma integrada. Podense agrupar en 2 grandes bloques, que son aquelas que adoitan unha perspectiva sistémica, que en realidad son todas, pero que estas teñen máis énfase no sistémico, e outras que teñen unha perspectiva máis espacial, aínda que estas primeiras tamén teñen unha perspectiva máis espacial. Quen queira consultar o documento pode ver esas medidas
con máis detalle, porque cada unha desas medidas está acompañada dunha ficha na que se describen precisamente en que consiste esa acción política recomendada, cales son as accións ou as medidas que están dentro desa opción política e cales son os beneficios, pero tamén os custes de adoitala, porque un decisor ten que poñer na balanza os custes que ten, tanto políticos como económicos, como sociais, etc., ou ambientais, para tomar decisións, de forma que aquí proporcionanse todas estas argumentos. Tamén se proporcionan exemplos destas opcións políticas e de cada unha delas das 8 apórtanse baseado na literatura, exemplos. Bueno, aí destaquei gráficamente 3. Portugal, desde o incendio de Pedro Grau no 2017, creou a axencia, a GIF, de xestión dos incendios florestais, perdón, de fogos rurais. Esta axencia leva 7 anos funcionando. Por tanto, non podemos pedir que os efectos das súas políticas sexan inmediatos, pero están a ser aplicados en todo o país e debemos de esperar efectos a medio prazo. Reúne a GIF todas as accións que se recomendan no documento? Non, tampouco é así. Algúnas que pode seguir adoitando ou que pode incorporar, outras que pode revisar en función precisamente dos incendios que tiveron este brao e que tamén identifican cales son as debilidades da estrategia desta axencia. A continuación, Fernando falará desta iniciativa Mosaico, el coñecía moi ben, polo tanto non a vou a describir. Ramat Sefok ven a ser algo equivalente tamén, aínda que con máis énfase no uso da gandeiría como forma de reducción do combustible ou da vegetación en Cataluña. E, finalmente, tamén hai que considerar que, como dicía anteriormente, cales son os beneficios e os custes, é dicir, cada unha das medidas tamén identifica cales son eses beneficios noutros campos, en distintos sectores, e tamén cales son os conflictos que pode xenerar a adoición desas medidas. E, por último, quixera facer énfase noutra cuestión, e hai que ser conscientes tamén dun terceiro paradoxo, que é o paradoxo da prevención. Os mandatos dos decisores políticos son mandatos a curto prazo e, por tanto, eso entra en contradición de alguma maneira con que a xestión dos riscos e do risco de incendios exixe unha visión a longo prazo, exixe vontade política, exixe unha acción continuada e, sen embargo, os seus mandatos son limitados, son de 4 anos. E tamén hai que ter en conta outra cuestión, que cal é o impacto das medidas preventivas. As medidas preventivas non teñen efectos inmediatos, como dicía anteriormente no exemplo da GIF. Por tanto, os seus efectos a veces non son visibles a curto prazo e, aínda que teñen xa retornos sociais, económicos, ambientais, empezan a telos a curto prazo, sen embargo, hai máis incertidume acerca de que isto teña aceptación pública, porque se os cidadáns non ven estes efectos a curto prazo, falles crear desconfianza do efecto destas medidas. Por tanto, aí está o paradoxo. Son necesarias, pero, sen embargo, pode que non conten co apoio dos cidadáns á hora de adoitalas. E, por tanto, os decisores van ser reticentes a adoitar estas medidas se non teñen rendimentos a curto prazo. Nada máis, moitas grazas, e se hai preguntas estaré encantado. Moitas gracias, Urbano. Isto funciona, sí. Eu creo que probablemente é bo momento para que o noso compañeiro Fernando Pulido se integre por videoconferencia. E así deixamos un espazo para preguntas cara ao final. E respetamos ya un poquinho o tempo. Hola, ¿qué tal? ¿Se oye? Hola, Fernando, sí, se nos escucha. ¿Tú nos escuchas? Yo te escucho con cierta confusión. ¿Y a mí? Sí. Porque es este micro el que te está cogiendo, ¿puede ser? Ok. Es el micro de sala el que te está cogiendo, perdón. Bueno, pues bienvenido, Fernando. Te presento brevemente y te doy paso, ¿te parece? Sí, ¿me oís bien? Sí. De acuerdo. Te escuchamos bien. A lo mejor
mejor si ahora me pongo cerca del micro y me escuchas mejor. Mucho mejor. Disculpa. Entonces decía yo que te voy a presentar brevemente para que la audiencia te conozca, te doy paso y ya. Entonces, Fernando Pulido é doutor en Ciencias Biolóxicas, catedrático de Produción Vegetal na Universidade de Extremadura, e foi fundador e director do Instituto de Investigación de la Dehesa, pero hoxe témolo aquí fundamentalmente porque desde 2015 dirixe o proxecto Mosaico, que é un proxecto, por lo tanto, con 10 anos de trayectoria e suficiente tempo detrás para poder mostrar resultados. Isto enlaza co último que nos acaba de contar, por exemplo, Urbano. Entón, neste proxecto tratan de crear precisamente espacios de ruptura da continuidade da biomasa forestal que poden ser de interés por moitos motivos. Entón, sin máis dilación por mi parte, Fernando, te doy paso. Muchísimas gracias por el esfuerzo de participar y cuando quieras. Bien, muchas gracias a vosotros y la verdad es que es un placer. Ahora mismo estoy, como podéis comprobar en la parte de detrás, a mis espaldas, un mapa de la provincia de Ourense, porque me han dejado intervenir desde el Servicio Forestal Territorial, en el que esta mañana estaba en otra jornada. Me han dicho además que reivindique la provincia de Ourense. Los compañeros y eso. Bueno, si os parece, comparto mi presentación, a ver si se ve bien. ¿Se ve bien? ¿Y ahora? ¿Se ve en tamaño grande? He intentado antes, porque sí, es que como no estoy en mi ordenador, vamos a ver. Sí, sí. Ah, sí. Vale. Sí, ahora la he ocultado ya. Bueno, si lo veis bien así, continúo por eso. Pues es que como estoy en un ordenador ajeno, no tengo tan claro. Bueno, si veis bien esta pantalla actual, a mí me sirve para como guión explicativo, no hace falta. ¿Vale? Bueno, así no perdemos más tiempo. Bueno, comienzo, además, dando continuidad a la intervención de mi amigo Urbano, que describiendo el informe que se ha hecho a nivel europeo y citando además algunas de las políticas recomendadas, pues me lo pone un poco en bandeja, porque si ahora estamos recomendando políticas, mejor hacerlo sobre experiencias, digamos, piloto, que bueno, llevan ya un cierto recorrido y nos han permitido aprender, adaptarnos, identificar las limitaciones de este tipo de aproximaciones y también sus virtudes, ¿no? Yo titulaba la intervención, pues, Mosaico, para hablar de un proyecto replicable, y de hecho ya se está replicando en otros territorios diferentes a donde nació, en el norte de Cáceres, y un proyecto que se basa precisamente en un concepto que hemos llamado la prevención social
o prevención participativa, en definitiva la prevención que utiliza, digamos, la fuerza y la dinamización de las comunidades locales, de agricultores, ganaderos y gestores forestales para la prevención de incendios, lógicamente de forma coordinada con las administraciones, ¿no? En primer lugar, antes de entrar a describir el proyecto, pues defino un poco cuál es su marco conceptual. Recientemente, y además, bueno, es frecuente en los ámbitos más políticos que cada vez que hay una gran catástrofe busquemos culpables externos, y en este caso suele ser el clima, pues precisamente porque nadie puede criticarlo, ¿no? Efectivamente, el clima es uno de los detonantes, ¿no?, de los fenómenos catastróficos que estamos viviendo en la actualidad, pero no se producirían si no fuera por la acumulación previa de combustible derivada del abandono del territorio, ¿no? Las tendencias de las últimas décadas nos dicen que, aunque tenemos menor número de incendios y en algunos países incluso menor superficie quemada, lo que se está produciendo es una concentración en el espacio de los incendios, de manera que menos incendios queman mucha más superficie y se vuelve mucho más catastrófico. Esta tendencia, como de hecho mostraba uno de los gráficos que ha enseñado Urbano, pues está previsto que se incremente pues, como mínimo hasta el año 50, ¿no? Si queremos entender del todo el fenómeno, pues tenemos que acudir a un proceso de la historia reciente, últimas 4 o 5 décadas, que algunos llaman desagrarización, ¿no? La sustitución de las parcelas del territorio que tradicionalmente han estado hasta los años 70, 80 del siglo pasado, han estado cultivadas o con pastoreo, con ganado, y que actualmente pues, han sido y van a ser sustituidas por superficies forestales, en unos casos arboladas y en otros casos de matorral, ¿no? La línea roja muestra ese proceso de pérdida de superficie agrícola o, en definitiva, manejada, en la que el combustible está controlado, y la línea negra pues, muestra la tendencia opuesta de, bueno, básicamente, la duplicación de la superficie forestal que ha ocurrido en la península ibérica en los últimos 30 o 40 años, como muestran los inventarios forestales, ¿no? Este proceso digamos, de forestación espontánea, ¿no?, del territorio agrícola y ganadero, pues tiene básicamente 4 componentes, quizá algunos más, pero estos serían los principales. En primer lugar, en las últimas décadas se ha plantado mucho, es decir, la forestación, ¿no?, la recuperación de terreno forestal por vías artificiales de plantación ha estado en las últimas décadas muy subsidiada por la Unión Europea, que, bueno, de hecho estaba interesada en la reforestación de tierras agrarias. En segundo lugar, especialmente en las zonas de montaña hemos asistido a una pérdida acelerada de la pequeña agricultura familiar, ¿no?, que en el caso de Galicia puede ser la del castaño, y en el caso de Extremadura la del castaño, el olivo, el cerezo, algunas otras especies también. También hemos asistido a un declive muy pronunciado de la ganadería en zonas de montaña, ¿no?, una concentración de animales en explotaciones de ganadería intensiva y la pérdida casi total de la ganadería con pastoreo, de la ganadería digamos, extensiva, y especialmente con cabras, que es precisamente la especie ganadera más útil en términos de prevención de incendios. Y por último, habría que citar la supresión de ese fuego bueno, ese fuego pequeño, tradicional, cuya acumulación en pequeños enclaves pues, evitaba tradicionalmente la aparición de incendios excesivamente grandes, ¿no? Es la conjunción de estos 4 procesos la que nos lleva a la situación actual de acumulación de combustible, y si ese combustible, por razones climáticas, está más seco, está más expuesto durante más meses al año, pues tenemos el escenario que nos ha descrito antes Urbano, ¿no? Estos escenarios tan catastróficos, además, no es casualidad que coincidan, como nos dice el profesor Alfonso Fernández Manso de la Universidad de León, coinciden, aunque no hay muchos estudios sobre esto, pero los pocos que hay nos dicen que los grandes incendios, los ejemplos que hemos tenido hace 2 o 3 meses son paradigmáticos, se dan en las zonas con mayores tasas de despoblación, ¿no? Cuando se comparan, por ejemplo, este es un estudio de Castilla y León, las zonas quemadas con las zonas no quemadas, y comparamos la densidad de población,
la velocidad de pérdida de esta población, el grado de dependencia de los mayores, la falta de población juvenil, el envejecimiento, todos estos parámetros demográficos difieren significativamente entre las zonas quemadas y las no quemadas, no solo en Castilla y León, sino que me atrevería a decir que cualquier otra comunidad autónoma del centro noroeste ocurriría algo parecido, ¿no? Evidentemente nos quedarían también los incendios en zonas urbanas en contacto con zonas forestales más propios del levante español, pero la mayor parte de los grandes incendios coinciden significativamente con las áreas más desfavorecidas desde el punto de vista demográfico. Y es aquí donde los incendios, digamos, nos empiezan a sacar los colores, ¿no? Nos ponen rojos, nos ponen colorados, no precisamente por el incremento de temperatura, sino porque nos sacan muchas de las vergüenzas que tenemos como sociedad, y yo diría incluso que como Estado, porque qué tipo de Estado tenemos si en un verano se pueden quemar casi 500.000 hectáreas y además todas ellas coinciden con terrenos tradicionalmente muy desfavorecidos por la falta de inversiones. Después de los incendios, nosotros nos dedicamos a recorrer el interior, a recorrer los perímetros y ver qué es lo que puede haber fallado, sobre todo en materia preventiva. Y después de 10 años de estudio de cientos de incendios, pues observamos que, lógicamente, como sabe cualquiera que viva en el campo o que lo visite frecuentemente, pues emergen una serie de patrones, ¿no? en el espacio, en el territorio. Esos patrones nos dicen, incluso predicen, ¿no? que cuando va a haber un incendio, pues hay una serie de islas que tienen una alta probabilidad de sobrevivir al paso del fuego y que esas islas tienen una alta probabilidad de ser sectores cultivados, ¿no? Aquí pongo una fotografía de un típico mosaico agroforestal en la comarca de las Urdes, tras un incendio de 2009, en el que lo que sobreviven básicamente son cultivos de olivo, de castaño, que se ven ahí a la derecha, y de cerezo, que se ven en la esquina superior izquierda, junto con algunas masas de vegetación de frondosas en el fondo de las cuencas, ¿no? Este patrón se repite mucho, al menos en los incendios que nosotros observamos en el norte de Cáceres, y este tipo de paisajes pues inspiró en su día el proyecto Mosaico, ¿no? El proyecto Mosaico nace después de un incendio en 2015 en la Sierra de Gata y en las Urdes, ahí justamente dentro de ese cuadrado azul del noroeste de Cáceres. El noroeste de Cáceres es el límite sur de eso que llamamos el noroeste de España, ¿no? Entonces, dentro del noroeste de España habría que incluir estas sierras digamos, del oeste del sistema central, con predominio de una amplísima cobertura forestal derivada de procesos de repoblación, sobre todo con coníferas, durante el siglo pasado, ¿no? Estamos también, como veis ahí, muy cerca de la zona centro de Portugal, en la que, bueno, en las últimas décadas se acumulan incendios realmente pavorosos, ¿no? Pues dentro de ese cuadradito azul es donde sugerimos en 2015 a la administración extremeña pues el inicio de un proyecto que tenía lugar en un territorio como este, ¿no? En este mapa, a la izquierda está la Sierra de Gata y a la derecha la comarca de las Urdes, en total 24 municipios y unas 150.000 hectáreas, que históricamente pues, son todos los veranos, ¿no? Bombardeadas por incendios de diferentes tamaños. Ahí vemos los pequeñitos con puntos oscuros de color granate y los grandes, aunque no están todos ahí, los que aparecen en un tono más anaranjado, ¿no? Dentro de ese mapa hay todas esas zonas con grandes incendios, se han quemado en los últimos 20-30 años 3 y 4 veces, ¿no? De forma que hay una historia de recurrencia de incendios pues, altamente preocupante. En este territorio, cuando comenzamos el proyecto Mosaico allá por 2016, dedicamos primero un año muy intenso al diálogo, ¿no? Al diálogo y a muchas sesiones de reflexión y de apoyo a las comunidades locales, a los municipios. Durante ese año, por supuesto, hicimos visitas a todos los municipios, además varias, y también hicimos multitud de sesiones informativas para la población, especialmente dirigidas a asociaciones, cooperativas, empresas, comunidades de gestores forestales o de ganaderos o de agricultores, en fin, todo ese tejido socioeconómico de esas dos comarcas, pues fue
estuvimos trabajando con él intensamente durante un año hasta que, bueno, pues transformamos esa primera diagnosis que se hace de cualquier territorio utilizando sistemas de información geográfica un tanto superficiales, pues los convertimos en un diagnóstico mucho más profundo derivado de ese diálogo social, ¿no?, con la población. A partir de ahí, en 2017 y hasta 2023, aunque luego hemos continuado, establecimos un sistema de, digamos, de captación de iniciativas de emprendimiento por parte de los sectores locales. Ese sistema pues, se basaba en una página web para aquellos que dominaban, digamos, las herramientas digitales, y para los que no las dominaban, que son la mayoría, pues en los ayuntamientos establecimos una especie de buzón de sugerencias a través del cual pues, nos podían llegar sus propuestas, ¿no? Lo que hicimos fue recoger propuestas, iniciativas de agricultores, ganaderos y de gestores forestales, porque todos ellos, a través de su actividad agrícola, ganadera y forestal, tienen capacidad para reducir de forma directa o indirecta, o de forma más intensa o no tanto, la cantidad de combustible sin gestión que hay en estos paisajes, ¿no? Y que suele ser mucha, especialmente en las zonas con baja densidad de población, como es el caso, ¿no? Esta gráfica trata de resumir, ¿no?, el incremento, ¿no?, la acumulación a lo largo del tiempo. Abajo veis los meses de varios años seguidos, 17, 18, 19. De hecho, incluso la curva todavía ha seguido creciendo hacia la derecha. Es la acumulación de iniciativas que nos proponían los sectores locales del territorio y también algunos llegados, digamos, atraídos por el proyecto, a pesar de ser sectores, digamos, foráneos, ¿no? En una primera fase, en los primeros, bueno, el primer año, después del incendio de 2015, como veis, recibíamos en torno a media docena de iniciativas por mes. Luego, pues el número se va reduciendo, pero no deja de incrementarse el número acumulado de iniciativas, ¿no? Actualmente hemos, bueno, repasando la información más reciente, pues hemos gestionado, hemos apoyado en torno a 300 iniciativas surgidas de estos territorios, todas ellas compatibles con el objetivo básico, ¿no?, de reducir la cantidad de combustible pues con un bajo coste, porque básicamente se hace a través de actividades que tienen un valor económico, ¿no? Para que un proyecto de este tipo, ¿no?, basado en la participación local, pues sea razonablemente exitoso, pues tiene que ser, en primer lugar, ser sencillo, tiene que ser fácil de comprender para los actores locales, y mejor aún si además las herramientas del proyecto coinciden con las que ellos han utilizado de forma tradicional en estos territorios, ¿no? El punto de partida, ¿no?, del proyecto sería si estamos utilizando cantidades ingentes, ¿no?, y a veces obscenas de dinero en mantener infraestructuras preventivas o infraestructuras que facilitan o que se supone que facilitan la extinción y realmente con ellas no estamos consiguiendo gran cosa, ¿por qué no promover también otro tipo de infraestructuras, ¿no? En este caso nosotros lo llamamos cortafuegos productivos, que serían sectores del territorio en los cuales el fuego se puede parar o que pueden servir de ayuda a los equipos de extinción y además no nos cuestan dinero y generan, a diferencia de los cortafuegos tradicionales, pues multitud de co-beneficios socioeconómicos de los cuales luego hablaré, ¿no? Aquí a la derecha aparece, por ejemplo, un cortafuegos productivo formado por una plantación de castaños que ahora ya está en producción, y eso nos genera oportunidades, ¿no?, de extinción y de detener el incendio al mismo tiempo que fija población y genera productos de alto valor económico como es la castaña, ¿no? Igual que he puesto el ejemplo de los castaños, podríamos poner, y esta es otra de las virtudes de esta aproximación, los cortafuegos productivos, es decir, con una base social y económica. Se pueden hacer de multitud de maneras. Hay decenas de tipos diferentes de cortafuegos productivos. Pueden ser agrícolas, ganaderos, y cada uno de ellos además estar basados en productos diferentes o ser mantenidos a largo plazo por personas con perfiles distintos, ¿no? Aquí tendríamos otro ejemplo del pastoreo en áreas de cortafuego, en este caso con caprino, pero podría ser con otras especies, por ejemplo con ovino. Como también pueden mantenerse áreas cortafuegos o áreas con baja cantidad de combustible gracias a la actividad, por ejemplo, de los resineros, ¿no? Los resineros, cada uno de ellos se les otorgan superficies en torno a 20 hectáreas, que vienen a ser unos 3 o 4 mil pinos para la resinación, y estos resineros, bueno, al menos en la Sierra de Gata,
están controlando una superficie muy notable, en la cual no solo no permiten, ¿no?, la expansión del matorral, del combustible más peligroso en estos pinares, sino que además, en cuanto detectan el humo de un cigarrillo, se avisan entre ellos y a su vez avisan a los servicios de vigilancia y prevención, con lo cual es prácticamente imposible que uno de estos pinares se pueda quemar. Y si encima pues, esto coincide con un periodo en el que la resina tiene un precio alto, aunque tiene sus dientes de sierra, pero actualmente es un producto muy cotizado, pues podemos conseguir modificaciones importantes en el paisaje gracias a esta actividad económica, ¿no? Otro ejemplo sería, en este caso, es una imagen de lo que aquí llamaríais un monte, ¿no?, en mano común, un monte comunal, en el que hace tan solo 6-7 años había un verdadero polvorín, ¿no?, del típico pinar abandonado sin ningún tipo de gestión, que gracias a una serie de labores selvícolas y con la introducción posterior de ganado, es decir, un cortafuegos de tipo silvopastoral, pues se consiguió transformar en torno a 50 hectáreas que hoy en día pues, sirven también de posible cortafuegos productivo, ¿no? En el entorno de los núcleos habitados, suelen ser en este caso pueblecitos de entre 50 y 500 habitantes aproximadamente, teniendo en cuenta que el peligro es mayor y por tanto las modificaciones del territorio deben ser más drásticas para asegurar la seguridad de la población, pues en este caso lo que predominan son lo que llamamos cortafuegos frutales, ¿no?, con cultivos agrícolas, pueden ser de frutales o de otro tipo, pero en nuestro caso casi siempre son de olivo, castaño, cerezo e higuera, que son las especies más rentables en la zona, en estos suelos de mayor aptitud agrícola, y gracias a eso pues, se puede proteger el entorno de estos pueblecitos al mismo tiempo que se emplea la población local, ¿no? Como resumen de la actividad de este largo periodo, aquí muestro un mapa de todas las actuaciones que tuvieron lugar en el primer quinquenio del proyecto, periodo 2017 a 2022-23. Después esto ha continuado creciendo, lógicamente, pero aquí ya se observa la capacidad que tienen los gestores locales, ¿no?, de poner en marcha iniciativas que nos ayudan, digamos, a recuperar ese paisaje en mosaico más dinámico y menos vulnerable, ¿no? Todas esas manchas que aparecen ahí son actividades ganaderas, forestales, agrícolas o también de carácter mixto, que han reducido, que han cambiado el modelo de combustible, ¿no? La terminología de incendios, pues hemos pasado de modelos de combustible tipo 7 o similares a modelos mucho menos peligrosos en una superficie de en torno al 10% del total de ese territorio, y el proceso, digamos, que continúa. Lógicamente es un proceso muy lento y gradual, pero que va generando una cultura de la prevención de la que los gestores locales pues, son partícipes diariamente, ¿no? Es muy interesante este mapa también en el que se puede hacer una comparación en las manchas rojas, que son las actuaciones en propiedades privadas, ¿no?, de estos gestores locales, en comparación con las manchas azules, que son las actuaciones que es capaz de emprender la propia administración, ¿no?, que casi siempre son desbroces o tratamientos selvícolas de carácter preventivo, ¿no? Como se ve en el mapa, la superficie que gestionan los agricultores, ¿no?, en sentido amplio del territorio, pues es mucho mayor y además lo hacen de forma, de momento, gratuita, si lo comparamos con los altos costes de estas medidas implementadas por las administraciones con nuestros impuestos. Ya para ir terminando, porque entiendo que lo más interesante es el debate que se pueda establecer, quería comunicaros también los resultados de un trabajo que hemos publicado recientemente, ¿no? Aquí aparecen unos mapas en los que hemos, a través de simulaciones de incendios y también de la dinámica de captación y de emisión de carbono, hemos analizado la capacidad que tienen estas actuaciones del territorio. En principio, cualquiera de estas actuaciones que elimina combustible, ya sea por pastoreo, agricultura o gestión forestal, si elimina combustible, elimina materia orgánica, en principio estamos eliminando carbono, ¿no? Estamos eliminando carbono que estaba fijado sobre esa vegetación que hemos eliminado. Por tanto, cualquiera de estas iniciativas lo que hace es, digamos, comportarse probablemente como emisora de carbono. Pero si esas iniciativas al mismo tiempo, ¿no?, que reducen
una pequeña cantidad del carbono fijado, lo que hacen es detener incendios en el futuro. Al final el balance es muy positivo, ¿no? Las emisiones que generamos con estas pequeñas actuaciones son mucho menores que las emisiones evitadas gracias a ellas, gracias a la labor, digamos, de prevención de incendios, ¿no? Esto se ha publicado en un trabajo recientemente, hay algunos trabajos parecidos que lo hacen con simulaciones, en este caso lo podemos confirmar con datos, digamos, del mundo real basado en la actividad de estos gestores locales, ¿no? Me gustaría también comentar que, bueno, a pesar de que el proyecto Mosaico quizás es el más conocido actualmente, tareas similares, con otros nombres y realizadas por otras instituciones, se vienen desarrollando en España y en Portugal también, por muchas otras entidades, ¿no? Nosotros recientemente, en marzo, nos reunimos, bueno, pues, en la comarca de la Sierra de Gata, nos reunimos todos aquellos territorios ibéricos en los que teníamos constancia que se estaban haciendo proyectos más o menos comparables al Mosaico, quizá con diferentes recursos o diferentes grados de continuidad y de éxito, pero entre todos ellos hemos formado una red, actualmente formada por 13 miembros, que además está creciendo, en la que, como veis, pues aparecen territorios no solo en el norte de Cáceres, sino también en Canarias, en el Baixo Miño, por ejemplo, Diputación de Ávila, Universidad de Coimbra, Alcalá, la Fundación Pau Costa de Cataluña, la Universidad de Navarra. Todos estos actores están trabajando actualmente, en algunos casos desde hace ya incluso más de 10 años, en territorios en los que se han desarrollado modelos de gobernanza que permiten que la aportación de los gestores locales a la prevención de incendios pues se lleve a su máxima expresión con la ayuda de equipos técnicos que suelen estar en universidades o en centros de investigación muy acostumbrados a hacer ejercicios de transferencia, ¿no?, a los territorios en los que trabajan. Y ya pues con esto me gustaría concluir simplemente quedando aquí indicada la dirección de la página web en la que se actualizan, ¿no?, los resultados del proyecto Mosaico y en los que próximamente también aparecerá esta red territorial de áreas piloto con ejercicios parecidos, por si algún otro territorio pues también se quiere ofrecer para integrarse. Muchas gracias. Muchas gracias, Fernando. Yo creo que ahora, si les parece bien a todos, vamos a proceder con la última charla y así ya nos quedamos con un tiempo de preguntas más desahogado. Entonces, me gustaría llamar a la mesa a mi compañera Inés Santé. Cambio de lingua, de paso. Entón, Inés Santé, que nos fará a última presentación da tarde, doutora enxeñera agrónoma de formación, profesora titular na Universidade de Santiago de Compostela, no meu departamento de Enxeñería Agroforestal, e a súa actividade profesional recente levou a ser directora xeral de Desenvolvemento Rural hasta aí pouco tempo, pero no ámbito investigador os seus intereses teñen máis que ver co campo da ordenación do territorio, a planificación do uso rural en xeral e os sistemas de axuda á decisión e os métodos de automatización. Hoxe vai nos falar máis ben, se o entendo ben polo título da presentación, de instrumentos disponibles no marco legal actual para facer cousas parecidas ao que o noso compañeiro Fernando Pulido nos acaba de presentar. Entón, Inés, moitas gracias. Cando sexa posible técnicamente. Bueno, vou adiantando e aproveito para dar as gracias ao Consello da Cultura.
non coñecemos o propietario ou ben non podemos localizalo. Aínda que non existen eses datos oficiais, por experiencias previas sabemos que no mellor dos casos pode rondar o 10% da superficie, cando existe máis abandono pode chegar ao 30 ou 40%, incluso a cifras superiores cando non hai nin sequera parcelas catastrais. De feito, neste ditame apúntase a modo de indicador o dato de que as notificacións enviadas aos propietarios de parcelas situadas nas faixas de protección dos núcleos rurais viñeron de voltas nun 40% dos casos. Non se atopou o titular catastral. Entón, como podemos xestionar un territorio non que non podemos falar, non podemos atopar ao seu dono? Ademais, amplíase a falta de información sobre a realidade territorial, exemplificada no caso do catastro e da falta de adecuación do catastro á realidade. Non son os relativos datos de propiedade que acabo de comentar, senón incluso a propia xeometría, as propias parcelas catastrais. Aquí tedes un exemplo real da diferencia entre o parcelario catastral e o levantamento feito en campo desas mesmas parcelas cos veciños. Como se di nas películas, calquera coincidencia con a realidade é pura casualidade. Ademais de todas estas dificultades ou causas que dificultan a xestión da terra, a maioría dos comparecentes nesta comisión puxeron de manifesto a necesidade de facer ordenación do territorio rural para afrontar este problema e, polo tanto, o ditame reafirma o papel da ordenación do territorio rural como mecanismo para reducir o risco de lumes, mitigar o seu efecto e facilitar o seu control. Unha vez analizadas as causas e as circunstancias destes lumes, o ditame fai 123 recomendacións que inclúen medidas e actuacións concretas para facerlles fronte. Como dicía antes, creo que son recomendacións que siguen plenamente vixentes, que constitúen unha folla de ruta que deberíamos seguir e avaliar o seu grado de implementación ou desenvolvemento e un pouco o que tratei de facer aquí, recollendo, por suposto, só algunhas desas 123. Pero as primeiras, por exemplo, fan referencia a algo do que se ten falado moito nos últimos meses, que é a necesidade de facer planificación forestal. De feito, no ditame establecese como obxectivo desenvolver os plans de ordenación de recursos forestais, pero matizando, e a mí gustaríame incidir neste matiz, dentro dunha ordenación integral do territorio rural, porque na miña opinión, e como explicaréis despois, non se pode facer planificación forestal sen facer de xeito simultáneo planificación agrícola. Nese momento, o ditame apunta o dato de que no 2018 había tan só un 10% do monte galego ordenado e os últimos datos aportados pola Consellería aportan unha cifra de máis de 500.000 hectáreas, pero, eso sí, a través de instrumentos de ámbito territorial máis reducido, porque os PORF aínda non están aprobados. Ademais, xa o ditame deste ano facía ou adicaba un apartado completo específico sobre a regulación do eucalipto e facía unha serie de recomendacións que chamame a atención que non se teñan lembrado nestes últimos meses. Por exemplo, establece a recomendación de manter a prohibición de novas plantacións en terras agrarias, parece que eso existe un amplo consenso, pero tamén recomenda a prohibición de novas plantacións en plantacións previas de piñeiro, en faixas próximas a cursos de agua e núcleos de poboación, en zonas de rede natura, onde incluso propón a posta en marcha de plans de sustitucións desta especie, en montes de utilidade pública e, por último, recomenda establecer límites á proporción desta especie en todos os plans de ordenación forestal de xeito que se garantan masas pluriespecíficas. Son recomendacións moi amplas, unha en liña con estas recomendacións, como todos sabedes, aprobouse a denominada moratoria do eucalipto como unha disposición transitoria da Lei de Recuperación que establece
en principio de xento transitorio, ata fai pouco, ata finais deste ano ou ata a actualización dos datos de inventario forestal continuo, establece a prohibición de novas plantacións de eucalipto ali donde non exista xa ou donde non exista un plan de ordenación forestal previo anterior a esta lei. Esta moratoria tamén establece unha serie de excepcións, entre eles a posibilidade de mover superficies de eucalipto. Non establecía que se un propietario cunha parcela de eucalipto podería trasladar esa superficie a outro lugar reconvertindo a superficie orixinal a outras especies. Ben, inclúense ademais outra serie de recomendacións para promover a planificación forestal e loitar contra o abandono da terra agraria. Por exemplo, a posta en marcha dun plan para a mellora das zonas de pastoreo en terreos forestais. Establécese un obxectivo concreto que é incrementar estas superficies en 225.000 hectáreas en 10 anos. Nesta liña, no ano 2020, puxose en marcha o Plan de Pastos de Galicia, que ata o momento leva executados alrededor de 2.000 hectáreas. Tamén, ata ese momento, ao falar das faixas de xestión da biomasa alrededor dos núcleos de poboación en relación coa lei de incendios, falábase simplemente da necesidade de rozalas ou de, unha palabra que non me gusta nada, de telas limpas, non? O ditame, por primeira vez, fala ou pon a énfase na necesidade de desenvolver actividades agrarias, hortas, froiteiras, pastos, nestas zonas para actuar como protección frente aos núcleos habitados. Tamén na liña, por exemplo, da ponencia que acabamos de ver antes. E da necesidade de priorizar nestas zonas os procedementos de investigación da propiedade e de movilización de terras. Unha actuación na liña destas recomendacións foi a incorporación da figura das aldeas modelo na lei de recuperación. Tamén se inclúen numerosas recomendacións para promover a ordenación integral dos usos do solo rural. E incido outra vez no de integral, xa que se fala de planificar os usos agrícolas, gandeiros e forestais de xeito simultáneo, ao ser usos que compiten polas mesmas localizacións e que, polo tanto, hai que ordear de xeito simultáneo para maximizar o beneficio global, tanto económico como social e ambiental. Nese momento, o único instrumento que mencionaba esta planificación de usos agropecuarios e forestais era o catálogo que mencionaba a Lei do Solo do ano 2016, polo que o ditame establece como obxectivo aprobar este catálogo antes do ano 2020 e, ademais, coordinar esta ordenación coas actuacións de xestión de terras. En liña con isto, pois na Lei de Recuperación incluíuse a regulación da figura do catálogo de solos agropecuarios e forestais como un verdadeiro instrumento de ordenación territorial pensado especificamente, ademais, para estes usos agroforestais. E, por último, hai moitas máis recomendacións vinculadas á recuperación desa terra agraria, en especial da terra abandonada. Por exemplo, propónse a creación da figura de polígonos agrícolas ou forestais, o fomento de explotacións agrícolas intensivas ou o establecemento de sistemas agroforestais para crear un territorio máis resiliente aos lumes. Algunhas destas medidas adoptáronse, por exemplo, na Lei de Recuperación a través da regulación da figura dos polígonos agroforestais. E gran parte das recomendacións incluídas neste ditame, tanto as relativas á ordenación de usos agroforestais como a necesidade de mellorar o coñecemento da terra e investigar a propiedade e xestionar a terra naqueles casos nos que non se atope o dono, así como a necesidade de poñer en marcha iniciativas e procedementos para mobilizar e recuperar estas terras, incorporáronse na Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia. Unha vez vistos estes antecedentes, chegamos á situación actual en canto ao tema da xornada, que é a planificación forestal. A situación actual, aínda que, como digo, cambiou un pouco o venres pasado,
que está vixente a primeira revisión do Plan Forestal de Galicia, que define un modelo de monte para o que se establece que debe ter unha superficie de eucalipto equilibrada e que debe controlarse a súa evolución e, de xeito concreto, establecese como obxectivo que a superficie total diminúa ata un 5% da superficie actual en 2040. Os datos que temos do Inventario Forestal Continuo de Galicia son unha superficie de eucalipto que se incrementou en case 40.000 hectáreas con respecto ao Inventario Forestal Nacional e, segundo parece ser, a actualización do Inventario Galego tamén indica que sigue aumentando. A situación actual é que sigue vixente esa denominada moratoria do eucalipto a través da disposición transitoria da Lei de Recuperación, aínda que o venres pasado anunciouse unha prórroga a esta moratoria ata o ano 2030 con dúas excepcións. A primeira é que nos piñeirais afectados pola banda marrón se poderán plantar a metade de eucaliptos, o cal parece non moi acorde con este obxectivo ou coas recomendacións do ditame, e a segunda o que fai é ampliar a excepción que xa existía na moratoria nese movimento de superficies de eucalipto dunhas parcelas a outras. Na moratoria orixinal do mesmo titular, que neste caso se amplía a posibilidade a que sexan de varios titulares que se poñen de acordo, creando deste xeito algo do que se viña falando nos últimos meses, que era esa especie de banco de dereitos de eucalipto. Con respecto a esa segunda excepción, a min gustaríame poñer o énfase en onde se van a producir ese movimento de novas plantacións. O que se di, todavía non está escrito, que deben ser plantacións legais, co cal asúmese que non pode ser en terras agrarias, co cal, esas novas plantacións poden producirse en zonas actualmente forestais, o que implicaría un cambio de especie, ou parece o máis lóxico en zonas de mato, ou como se di por aí de Monterraso, que claro, aí é onde entran as dúbidas, non? Porque, como veremos agora, esas zonas de mato poden ser solos agropecuarios ou poden ser solo forestal, e non sempre é claro saber cal é a situación. E digo que non é sempre claro por cal é a forma na que se regulan actualmente os usos agroforestais, coa legislación vixente. A ver se son capaz de explicar isto rapidamente, pero na actualidade non existe ningún instrumento de ordenación territorial en que exista unha cartografía clara de que é solo forestal e solo agropecuario, mentres non se aprobe o catálogo de solos agropecuarios e forestais. Ata o momento o que existía eran os instrumentos de ordenación urbanística, xa que a Lei do Solo establece a división do solo rústico entre outras categorías en solo de protección agropecuario forestal, pero estes plans urbanísticos só regulan os usos construtivos, non indican que usos agrícolas, gandeiros e forestais poden levarse a cabo en cada unha destas categorías urbanísticas. Sen embargo, estas categorías urbanísticas sí que inciden na regulación dos usos agroforestais a través da aplicación da Lei de Montes e da Lei de Avaliación Ambiental. No primeiro dos casos, porque na definición de terreos de montes esta lei fai referencia ao solo de protección agropecuaria, e porque na aplicación, aquí Eduardo é o experto, poderá explicarlo mellor que a min, na aplicación dos procedementos de cambio de uso do solo tamén se ten en conta esta categorización. Sen embargo, tamén hai que ter en conta que a Lei de Medidas do ano 2023 deixouse en vixencia as categorías de solo rústico dos plans urbanísticos non adaptados á Lei do Solo do ano 2016. De xeito que na actualidade, isto está desfasado, hai 21 concellos adaptados á Lei do Solo, polo tanto, só temos esta categorización de solo de protección agropecuaria forestal vixente en 21 dos 313 concellos. No resto de concellos é de aplicación o Plan Básico Autonómico, que só recolle como solo de protección agropecuaria as concentracións parcelarias, e aí temos outro problema,
porque a lei di agasas de naturaleza forestal, pero moitas das concentracións parcelarias non teñen plan de cultivos. Co cal, na maioría do solo rústico é de aplicación a disposición transitoria primeira da Lei de Recuperación de Terras, que di que é solo agropecuario, o que na actualidade é de solo agropecuario, é de uso agropecuario, é solo forestal, no que na actualidade se desenvolven aproveitamentos forestal. Con un matiz é que os terreos abandonados de antigo uso agrícola considéranse de uso agropecuario. Claro, que hai nos terreos abandonados? Pois, na maioría de casos, mato, aínda que sexan de activo uso agrícola. Entón, todo este lío para explicar que a regulación dos usos agroforestais, mentres non exista un instrumento claro, materialízase mediante un entramado de leis que non sempre é fácil de interpretar, non só polos cidadáns, senón incluso polos técnicos responsables de aplicalo. Entón, cal é a alternativa a isto? Por facer unha ordenación de usos agroforestais clara e que dé a seguridade xurídica. E que, ademais, a alternativa a esa moratoria, agora que se prorroga ata o ano 2030, pois temos uns anos para poder facer con precisión esa ordenación de todos os usos agroforestais. E como podemos facela? Ou como se pode facer? Pois con instrumentos e cos criterios que xa se establecen na Lei de Recuperación. E antes de falar dos instrumentos, gustaríame falar un pouco deses criterios, de como se debe facer esa ordenación, porque na exposición de motivos desta lei xa se establece como un eixo fundamental que estes instrumentos deben orientarse a mitigar e adaptar o cambio climático, especialmente no que se refire á prevención de incendios, como, pois, conseguindo unha paisaxe agraria que permita crear un sistema territorial máis resiliente. En concreto, con estes criterios, estas ferramentas deben permitir conseguir unha superficie agraria útil e unha superficie media das explotacións próxima á media nacional e europea. E por que dicía que non se pode facer planificación forestal sen planificación agrícola? Porque en Galicia temos unha superficie agrícola, Eduardo pode corrixirme, que o sabe mellor, de arredor do 20%, moi lonxe do 30-40% de outros países, pero que, ademais, temos unhas terras, parece que en Galicia crece de todo en todos os lugares, pero, en realidade, temos moi pouca proporción de terras de boa capacidade productiva, arredor dun terzo, co cal temos que protexer esa superficie agraria útil, en especial a de maior capacidade productiva. E así o establece a lei. E, ademais, di que debe facerse unha zonificación do uso agrícola, gandeiro e forestal, que evite a desestructuración da paisaxe, pero tamén a súa homoxeinización, o que comentaba Eduardo ao comezo da xornada, e esa continuidade de masas arbóreas e superficie arbolada asociada ao risco de lumes. É dicir, debe facerse unha planificación agroforestal que permita esas paisaxes en mosaico e que teña en conta esa reducción do risco de lumes. E para facer isto, a ferramenta, o instrumento que se propón nesta lei é o Catálogo de Solos Agropecuarios e Forestais de Galicia como instrumento marco para a ordenación e xestión destes usos. A lei di que este catálogo debe clasificar a totalidade, todo, os terreos agroforestais en agropecuarios ou forestais, sobre a base da análise da aptitude productiva actual ou potencial para cada un destes usos mediante análise dos factores físicos, ambientais, sociais e estruturais. Pero, ademais, establece un criterio para este catálogo que debe favorecer o desenvolvemento destes usos fronte ao abandono, pero, ademais, que debe buscar garantir unha superficie agraria útil próxima á media nacional ou europea. Es dicir, esta planificación debe garantir ese incremento da superficie agraria útil. Ben,
Temos o instrumento legal, pero é verdade que aínda non está aprobado ese catálogo de Galicia. O que temos son 3 catálogos parciais aprobados no marco de 3 proxectos de polígonos agroforestais. Son 3 catálogos de pequena extensión que non sirve moito de exemplo, pero hai un de maior extensión que este, o do polígono de Arnoia, e a análise da ordenación de usos que propón permite extraernos xa algunhas conclusións. E aquí presento algúns resultados que están en publicación nun artigo da Revista Galega de Economía, onde podemos comprobar que a ordenación proposta neste catálogo en base a esa aptitude productiva nos proporciona unha serie de indicadores. En primeiro lugar, aclarar que este é o uso actual, son os usos actuais no ámbito deste catálogo parcial, porque o Concello de Arnoia ten un pexón que delimitaba só o agropecuario e o forestal, pero non está adaptado á lei do ano 2016, co cal esa categorización non está vixente, co cal o que define os usos permitidos é o uso actual do solo, tendo en conta que por aquí hai usos como o mato, en amarelo, ou a acacia, a mimosa, deste color, que hai que interpretar cal sería o uso permitido, por iso aquí nesta análise incorporouse unha categoría de indefinido. E comparouse unha serie de indicadores, fixose un análise espacial do patrón espacial da ordenación derivada do uso actual do solo e da proposta nese catálogo parcial. Entón, pode comprobarse como este patrón de usos menos fragmentado permite unha xestión máis eficiente tanto do uso agropecuario como do forestal e, polo tanto, permite incrementar a súa rendibilidade, pero tamén facilita o acceso a unha superficie mínima que permita a viabilidade destes usos. Podemos comprobar nos indicadores como falamos de zonas contiguas de uso agropecuario ou de uso forestal. Entón, podemos comprobar como se reduce o número de zonas tanto de uso agropecuario como de forestal e, sobre todo, como incrementa a superficie media destas zonas. Pasamos dunhas zonas de uso agropecuario de apenas 2.000 metros cadrados a case 2 hectáreas e media. No caso do uso forestal, de 2 hectáreas e media a case 6. Pero, ademais, podemos calcular indicadores directamente vinculados co custe e, polo tanto, coa eficiencia económica destas actividades. Por exemplo, a longitude dos bordes das manchas pode relacionarse directamente coa longitude de valados ou de peches necesarios para a actividade agropecuaria ou para a gandeira. E pasamos de 38 kilómetros a 8, no caso do uso agroforestal. E, ademais, partindo dunha superficie mínima viable de 2 hectáreas e media para uso agropecuario e de 5 hectáreas para uso forestal, atopamos un incremento da superficie ou das zonas que cumplirían esa superficie mínima. Pero, aparte destas aventaxes productivas que parece que poderían agardarse dunha ordenación baseada en criterios productivos, tamén atopamos ventaxas relacionadas coa sostenibilidade ambiental, por exemplo, coa adaptación ao cambio climático a través da reducción do risco de incendios. Se analizamos a superficie de especies forestais non axeitadas para a prevención de lumes, como as coníferas ou as acacias, xa na franxa na que non estarían permitidas, que sería dos 50 metros, pero ampliando esta zona a unha maior de 50 a 100 metros, que era algo do que se falaba, por exemplo, no verán, atopámonos con que coa ordenación actual teríamos alrededor de unha hectárea e media que non cumpliría estas condicións, mentres que coa ordenación proposta prácticamente desaparecen estes usos. Pero, ademais, a análise do patrón espacial das masas de bosques de frondosas caducifolias autóctonas nos indica que a ordenación proposta permite mellorar a protección do valor ecolóxico destas masas ao
reducir o efecto de borde desas zonas. E tamén incrementa a súa conectividade ecolóxica, todos os índices de conectividade espacial melloran o seu valor. Polo tanto, en resume, que esta ordenación permite unha planificación conxunta dos usos agroforestais a partir da análise técnica dos requerimentos de cada uso, de confrontalos coas características da terra e de integralos todos de xeito conxunto para permitir unha planificación simultánea dos usos agrícolas, gandeiros e forestais. De xeito que se protexa a capacidade productiva da terra e sempre tendo en conta que se asegure ese incremento da superficie agraria útil a través da asignación das superficies mínimas que debe cumplir cada unha destas categorías planificadas e delimitadas cartográficamente. Ademais da seguridade xurídica que conleva todo isto, xa que o catálogo conleva unha parte de normativa, na que quedan claro que usos poden desenvolverse en cada unha destas zonas. Paso xa, quedanme 5 minutos que creo que me son suficientes para explicar os últimos instrumentos vinculados xa a como podemos xestionar o territorio. Creo que hoxe quedou claro, pero tamén este verán creo que se recoñeceu amplamente que a xestión do territorio é o principal mecanismo que temos de defensa contra os lumes. Como vimos, tamén se recoñece nese dictame da Comisión Parlamentaria xa do ano 2018 e para xestionar ese territorio é necesario facer esa ordenación de usos, é necesario loitar con esas causas que veíamos ao principio como descoñecemento da propiedade, pero ademais esas recomendacións que facía o dictame e que se incorporaron na Lei de Recuperación da Terra Agraria proporcionanos novos instrumentos, ademais dos xa existentes, para facilitar a xestión do territorio e crear esas paisaxes productivas e multifuncionais en liña co que demostraba Adrián con todos eses estudos científicos, como esa actividade agraria podía contribuir a protexernos frente aos riscos de lumes forestais. Entón, nesa lei propóñense instrumentos para facilitar esa xestión. Os novos son os polígonos agroforestais, as actuacións de xestión conxunta e as aldeas modelo. A ferramenta de referencia para actuar nunha maior superficie son os polígonos agroforestais. Para explicaros rapidamente, podemos pensar nunha concentración parcelaria, aínda que non hai por que realizar concentración parcelaria nos casos dos polígonos, pero pode ser o instrumento máis parecido. Con moitas diferencias. A primeira é que para poñer en marcha un polígono agroforestal teñen que estar de acordo a maior parte dos propietarios da terra, en concreto os propietarios de máis do 70% da superficie. Pero unha vez que estes propietarios están de acordo, todos, incluídos os correspondentes ao 30% da superficie que non estaban, teñen que optar por unha de 3 opcións, é dicir, teñen que ou ben poñer a producir eles mesmos a terra de acordo coa ordenación productiva do catálogo que se aprobe para ese polígono, ou ben teñen que arrendar ou vender a súa terra ao promotor, ao produtor o que se asigne ese polígono. Aquí, neste caso concreto, vemos como os propietarios de 2 parcelas, as de azuis, decidiron poñelas en produción eles mesmos, os de verde decidiron arrendalas e os de laranxa, todos eles decidiron vendela. E os de color rosa son parcelas nas que despois de facer a investigación da propiedade non se atopou o dono, co cal o que se fai é integralas no banco de terras para arrendalas ao produtor o que finalmente se lle adxudiquen esas terras. Como sabemos, as preferencias dos produtores pode facerse concentración parcelaria ou non. Podería non facerse, poderían xestionarse estas parcelas tal e como están aquí. Pero se se fai concentración, reestruturación parcelaria, podemos ter en conta as preferencias dos propietarios para agrupar todas as parcelas
que se queren vender e deste xeito crear unha parcela máis grande. E, por outra banda, agrupar, poñer xuntas todas as parcelas que se queren arrendar para xerar lotes de arrendamento máis grandes. E deste xeito tratar de atraer produtores que aumentar a superficie disponible poden estar máis dispostos a producir esas terras. Ademais, dase un paso máis, a parte de actuar sobre a estrutura da propiedade, estes polígonos tratan de mobilizar estas terras. Como? Pois actuando de intermediario a administración. É a Xunta de Galicia a que lanza un procedimento de concorrencia competitiva publicado no DOGA para recibir propostas para a xestión desas terras. A lei establece claramente que terán prioridade para xestionar estas terras os propietarios de terras desta zona, as explotacións existentes na zona que desexen ampliar a súa base territorial, os residentes na zona, os que promovan usos sostibles, innovadores, as cooperativas, etc. Outra figura de menor incidencia territorial é a das aldeas modelo, que nace pensando sobre todo na reducción do risco de lume arredor destes núcleos de poboación. É un instrumento moito máis sinxelo e, polo tanto, máis rápido de aplicar, xa que non inclúe a reestruturación da propiedade, só o arrendamento. Tamén é necesario que estén de acordo os propietarios de máis do 70% da superficie e, unha vez que están de acordo, os propietarios deciden se queren participar ou non no proxecto. Aquí as parcelas que están en verde son aquelas nas que o propietario decidiron incorporar a súa parcela ao proxecto, as de vermello aquelas que dixeron que non querían participar, e as laranxas son parcelas nas que non se atopou o propietario, que, polo tanto, se integran no banco de terras para o seu arrendamento, porque o que se fai neste instrumento é arrendar todas as parcelas a través do banco de terras a un produtor que queira poñelas a producir. O gran problema nestas zonas é que é terra tan abandonada que o custo de acondicionar os terreos é elevadísimo, polo que é a administración a que acondiciona estes terreos, fai a labores de roza, de destoconamento, se fai falta incluso de valados para que a actividade agraria, normalmente gandeiría en extensivo, sexa viable. E, por último, xa, un instrumento que nace do sector forestal, pero que tamén é aplicable á actividade agrogandeira, son as actuacións de xestión conxunta, que, dun xeito similar aos instrumentos anteriores, tamén teñen que estar de acordo os propietarios do 70% da superficie, pero unha vez que se ten ese acordo, a totalidade dos propietarios están obrigados a xestionar a superficie completa de xeito conxunto e, ademais, de acordo co plan de ordenación forestal desa zona. No caso dos usos forestais está moi claro que ao incrementar un metro cadrado a superficie xestionada aumenta proporcionalmente os euros resultantes desa xestión forestal. Así, ten un xeito moi rápido, se queredes despois podemos concretar os detalles destes instrumentos, pero simplemente a modo de exemplo, como resultado algunhas conclusións despois da vaga de lumes deste verán, pódense sacar algunhas conclusións das aldeas modelo que están en funcionamento, é dicir, con actividade agraria xa existente, porque nin os polígonos agroforestais nin as agrupacións de xestión conxunta todavía aínda se chegou a esa etapa de posta en produción. Pero no caso das aldeas sí, poidose comprobar como no caso da aldea modelo de Carzoá e do polígono que rodea a aldea, que non estaba posto en produción, pero sí rozado, pois esta actividade puido frear o lume que se produciu este verán en unha zona na que recorrentemente é afectada por estes lumes. Tamén temos aquí un análise que fixo Juan Picos, un profesor referente en materia de prevención de incendios en Galicia,
onde puido comprobar que no caso de 3 aldeas modelo, por exemplo, serviron para frear a expansión dos lumes forestais. Eu sei que tamén na de Avión tamén sucedeu isto. Fai un comentario aquí que me gustaría destacar, que falta por analizarse outras aldeas que ten o entorno traballado tamén tiveron este efecto, claro, e que esas aldeas xa son aldeas modelo de por sí, non? O que se trata coas aldeas modelo é de recuperar esa forma de asentamento tradicional onde a xestión da terra con actividade agraria ao redor do asentamento é a protección natural fronte ao risco de lumes, non? E nada máis, simplemente a xeito de conclusións, dicir que todas as planificacións estratégicas que temos aprobadas e vixentes cun amplo consenso sinalan a necesidade de regular as plantacións de eucalipto, que os datos nos indican que esta superficie segue aumentando, que coa prórroga da moratoria ata o ano 2030 temos o tempo necesario para proporcionar a alternativa a esa moratoria, que non é outra que a de facer ordenación de usos agroforestais. Temos o instrumento para facelo, por primeira vez temos regulado normativamente un instrumento de ordenación do territorio diseñado especificamente para os usos agroforestais, que non se pode facer exclusivamente planificación forestal e que deben planificarse simultaneamente todos os usos agroforestais, entre outras cousas, pola necesidade de protexer e de incrementar esa superficie agraria útil, e que, ademais, dispoñemos, polo menos normativamente, dos instrumentos para que, unha vez ordenados os usos, podamos facilitar a súa xestión con actividade productiva, non? E que, ademais, estes instrumentos, os que xa chegaron a poñerse en marcha, teñen demostrado a súa eficacia tanto para reducir ese risco de lumes como para facilitar a xestión do territorio nese contexto de minifundio, de fragmentación da propiedade que comentaba Eduardo ao inicio da xornada. E nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, Inés. E gustaríame entón agora convidar o resto de poñentes a incorporarse á mesa. Temos, grosso modo, un pequeno período de 1 hora para facer comentarios, preguntas, debate co público. E... Fernando, sigues por aí? Sí, sí, he escuchado atentamente. Vamos a poñer a Fernando tamén. Temos aquí a Fernando. Entón, para facilitar un pouquiño a dinámica do que nos queda de sesión, imos abrir turnos de 3 preguntas e despois damos oportunidade á mesa a responder e, se vamos tendo tempo, abriremos outro turno de 3 e sucesivamente. Non sei se alguén se anima. Temos unha por aquí, 2, 3 e a cuarta para despois. Por favor. Sí. Bueno, moitas gracias, moi interesante. Ai, sí, temos un micro por aí, perdón. Por si acaso. Bueno, moitas gracias ao Consello da Cultura Galega por esta magnífica selección de poñentes, pero, bueno, como sou maior, me queda pouco tempo profesional que veo grave. A ver, eu creo que aquí o que pasa que estamos cargándonos os modelos de agricultura que son representativos actualmente cas políticas que se están levando. Por exemplo, en Portugal temos o problema das minas, por exemplo, de litio, tamén as temos en gran parte de España, Extremadura, etc. Curiosamente, no Barroso é unha feligresía que foi recoñecida pola FAO como Patrimonio da Humanidade.
pola súa paisaxe, pola súa integración da agricultura como modelo de sostenibilidade de utilización do territorio. Pois aí están pelexando os compatriotas con unha gran mina de litio en Barroso. E aquí en Galicia, pois, claro, a Ulloa é unha gran comarca modelo. A agraria creo que é a máis desenvolvida que temos en Galicia, salvo que alguén diga outra cousa. E nos dixeron que era unha actividade primaria que era, como se dice, de atraso, de xente ignorante, que había que industrializarse. Entón, bueno, eso para min é a realidade. Unha cousa son os estudios, que todos os coñecemos, digo, xa leva moito tempo con estudios, pero logo é a aplicación práctica real deses estudios. Hai declaracións que a mí me preocupan moito, como, por exemplo, cando foi a vaga de lumes, a conselleira de Medio Ambiente dixo que a culpa dos lumes e da Rede Natura tiña a Lei de Restauración da Natureza. Entón, como vamos a entender todas estas técnicas? Como vamos a entender que unha persona que levaba un traballo ben feito aí, como Inés Santé, que co traballo que leva a continuar esas cousas non se dé continuidade a esa xente. Pero, bueno, eu o que quero dicir é que por moito que estudiemos e analicemos o territorio, se non hai vontade política, pois vai a ser moi difícil. Na práctica, vou preguntar unha cosa. Eu estou na directiva dun monte veciñal. Cada certo tempo, cada 4 anos, hai que renovar a asamblea e hai unha votación. Como podemos loitar contra propostas de multinacionais que poñen sobre a mesa un arrendo de, a mellor, de por hectárea de 200 euros e te olvidas, te esqueces da xestión dese territorio durante 30 ou hasta 50 anos. E eu creo que está por poñer, e iso sí que creo que é unha cousa técnica e científica, o valor dos servicios ecosistémicos, que é o que sí que o valora a Lei de Restauración da Natureza da Unión Europea. Pero estamos vendo barbaridades. Nos cargamos brallas na ordenación do territorio, que poden ser filtros verdes, que poden ser regular o ciclo hidrolóxico, como estamos vendo na Ruña, por exemplo, para crear unha mini central reversible, pobre Xallas xa, que está máis, debe ser o río máis explotado de Europa. Agora queremos facer outro en Coro ali. E donde son eu, o Xalo, tamén outra central desde Meirama, desde o lago de Meirama, a cumio do Xalo, donde está o nacemento do Barcés ou Anllóns, e se vai a retirar unhas turbeiras, unhas brañas, para facer un encoro no cumio do monte para bombear a auga. De todo eso se está, vemos barbaridades, que eso vai polo cambio climático, pola descarbonización, cando esa materia orgánica, toda esa que se vai a remover, o que vai a facer é remover cantidades inxentes de carbono que estaban almacenados no solo. Entón, bueno, non sei a quen vai a pregunta, para ver quen se atreve a falar disto. Gracias. Tiñamos unha segunda por aquí adiante. Por favor, adiante. Un micro por acá. Vamos a ver, en primeiro lugar, a pseudomoratoria que se propón que saíu é unha engañifa tremenda, extraordinaria. É dicir, o Pino Radiata, que Lugo, sobre todo, a banda marrón, é unha maneira de enmascarar esas 30.000 hectáreas de último inventario continuo actual, que aumentou o eucalipto, aumentará en 2030, aumentará hasta 100.000 hectáreas. Bueno, por outro lado, en canto a planificación, é increíble que se esquenzan os montes veciñais en Mancomún. Vamos a ver, dos 2 millóns de hectáreas de superficie forestal de Galicia, aproximadamente, en grandes números, ou 600 e pico mil hectáreas son de montes veciñais.
con superficies que van de 200 a 300 hectáreas de aí para diante. Aí sí se pode facer planificación, porque primeiro hai que inventariar as que están vivas, as semimortas e as mortas. Eu tuve unha actuación na administración nos tempos, empezarase a tratar este tema, é un tema moi delicado, pero que hai que afrontar indudablemente. É dicir, é increíble que esas aldeiñas, esos polígonos agroforestais, que son pingas de auga no medio dos 2 millóns de hectáreas, en cambio, as 600 e pico mil hectáreas, as 3.000 e pico comunidades de montes veciñais, estén que non se trataran, non se citaran para nada, e nin se citan para nada. Por lo tanto, alguén que lle faga, eu xa non porque teño moitos anos, pero que lle faga chegar á administración que retomen o asunto dos montes veciñais e man común, afronten a planificación desde aí, porque é a terceira parte do territorio forestal de Galicia, da superficie forestal oficial. Por outra banda, esquéncese, falose da casualidade antrópica, pero vou a dicirlo claramente, eu xa estenei máis de 50.000 lumes neste país que se chama Galicia, e houve un ano que o 45% dos lumes foron nocturnos, o do último non serán. É dicir, ou era a Santa Compaña, ou o problema sigue aí, enmascarado, ninguén quere facer fronte a eso. Sabemos que o 80% dos lumes é de causa antrópica e basicamente intencional. Neglixentes os que hai, que son os que a Guardia Civil, o Seprona, e o Grupo de Investigación de Incendios, que está constituído moi pequeno entre a Guardia Civil e persoal da Consellería, cales son os que se detectan? A Guardia Civil dixo hai pouco que tense controlado moitas persoas presuntos incendiarios, pero que é moi difícil collelos. Neste momento creo que van 27 ou 30 en Galicia investigados e incluso detidos. Como son os negligentes e os imprudentes que caen facilmente porque non teñen mala intención, pois nas estadísticas oficiais aparecen que a maioría dos incendios antrópicos son causalidade antrópica, pero a motivación destas persoas e, polo tanto, a estadística oficial di que a maioría dos incendios antrópicos son neglixencias e imprudencias. É unha falla tremenda. Volvo a repetir, eu ás 8 da mañá recibía todos os lumes. No ano 1994 hubo 15.000 lumes en Galicia. Arderon 45.000 hectáreas, 3 hectáreas por lume, sin os medios tecnolóxicos que hai agora. Cal era a chegada do lume? 10 minutos, un cuarto de hora. Saben cando se está chegando estes grandes lumos que houve desde hai uns anos? Pois 1 hora, 2 horas, 3 horas. Que se di? Que hai moito vento. Hai un vídeo da Brief de Laza aproximándose ao lume de Chandrexa de Queixa que é impresionante. É o comezo do lume de Chandrexa de Queixa con unha pluma de fume, 2 plumas do fondal en vertical, sin vento e aproximándose ao lume. Como arderon 20.000 hectáreas? Si era un lume con 2 plumas verticales que non había vento. E como iso moito máis. Por lo tanto, a prevención non solamente é agroforestal, sino tamén é antrópica. Volvo a repetir, eu teño a experiencia de 45% de lumes nocturnos, que ou é a Santa Compaña ou é a leyenda contorna, porque ninguén se mete no Monte de Galicia pola noite, senón é da parroquia ou das parroquias limítrofes. Ninguén se mete para entrar e para sair. Por lo tanto, o aspecto preventivo, a parte do aspecto estructural, territorial e agroforestal, hai que abordar iso dunha vez por todas. E, por último, no Código Penal, había que poñer como agravante a emisión de CO2 que provocan os lumes, agravando o delito de incendio forestal no senso do cambio climático. Por lo tanto, non esquecer os montes veciñais, resumo, non esquecer a causalidade antrópica que é motivación. Por lo tanto, a prevención tamén ten que ser de tipo de vixiancia, os
montes veciñais, por favor, que son 600 e pico mil hectáreas, que son a maneira de planificar, é dicir, ou ben o comandante manda parar, o cual non se pode facer, nos millóns de parcelas, pequenas parcelas, sí, pequenas aldeas, polígonos é moi bonito para presentar, pero son pingas de auga. Pero os montes veciñais non son pingas de auga, son 600 e pico mil hectáreas que se poden planificar se se fai unha xestión intelixente con decisión política e cartos en riba da mesa. Gracias. Gracias. Había unha terceira por ali e despois deixamos a súa para o segundo turno. Hola. Bueno, eu vou a ser breve porque como xa comentaron varias cousas os dos compañeros que falaron antes, unha parte pois que realmente a xestión a administración está a disposición pois de grandes empresas e de feito esta moratoria pois é un engano e está tamén feita para iso. E tamén botei moito en falta, cando se fala de xestión, pois esta ferramenta de xestión que temos na Galiza, que son as comunidades de montes, efectivamente. E entonces, encado, pois, outra cousa que botei en falta, ao final da intervención de Urbano, comentabas que a maioría das actuacións para unha prevención non son compatibles con unha xestión a 4 anos, non? E que moitos, pois, como non se visibilizan na sociedade, pois non crea simpatías, entón a administración pois non promove este tipo de actuacións. E aí faltame moita educación ambiental que non existe, cada vez vai a menos, non hai inversión, xa na educación reglada cada vez imos a peor, onde se limitan os estudios de ciencias, hai materias que xa desaparecen do currículum directamente, e na educación non reglada, pois, prácticamente non hai investimentos, e eu creo que unha pata do banco importante de conexión entre investigación, administración e a sociedade. E que fai moita falta. De feito, eu formo parte da ADEGA, Asociación Ecoloxista, supoño que coñeceredes. Este fin de semana estivemos facendo unha actuación de restauración con voluntariado nos montes de Valdeorras, e unha do que máis lle dimos importancia, tivemos 60 persoas voluntarias traballando neste fin de semana, e foi a formación previa que se lle dou ao voluntariado. De feito, está Montserrat aquí que participou nesa formación e agradecemos moitísimo. E ao chegar ali a xente, tiña criterio, tiña opinións, os voluntarios, neste caso, non solamente son mão de obra barata, senón que, ademais, son mentes pensantes. Fixeron un traballo intelectual increíble. De feito, con toda a formación que se lle dou previa, estiveron vendo, coñecendo o terreno, decidindo e logo sacando conclusións. Esta actuación deste fin de semana fíxose con voluntariado de persoas da ADEGA e con financiamento de 5 concellos moi pequeniños que puxeron as súas instalacións e a comida do voluntariado. O resto fíxose con persoas voluntarias, que levamos 2 meses traballando niso, e a administración tampouco apoiou. Nada máis. Gracias. Algunha reacción desde a mesa? Non sei se Urbano che gustaría comezar a ti, quizáis. Bueno, abro o lume. Abres. Falando de lumes. Eu como cidadán podo opinar de moitos dos temas que saíron aquí, pero creo que non debo de intervir como cidadán senón como académico, e, por tanto, como académico só podo falar daquilo que teño evidencias, que teño algún coñecemento. Entón, recoñezo moitos dos comentarios que fixo respecto dos montes veciñais, que ordenar eses usos nos montes veciñais sería
para Galiza moi relevante, cousa que non é para outros territorios, sen embargo en Galiza sí que sería moi relevante, pero eu non son experto nesa cuestión e, por tanto, pouco máis podo dicir. Respecto da limitación dos períodos dos mandatos, a cuestión que habería que pensar é como podemos lograr consensos sociais que vayan máis alá dos mandatos, por tanto, que teñan unha duración máis alá da maioría dun partido político, dunha coalición, do que sexa, e que podan, por tanto, ser políticas máis a medio prazo. É dicir, carecemos de instrumentos dese tipo. En cuestión de gobernanza necesitamos, e non temos experiencia en desenvolverlo. Agora está en debate precisamente o Pacto Estatal de Emerxencia Climática. É un instrumento deste tipo, non sei a onde chegará, se alcanzará un consenso, etc. Estivo aberto a participación cidadá hasta hai uns días. E penso que ese tipo de instrumentos son os que precisamos, son instrumentos políticos que vayan máis alá deses mandatos. Ahora ben, coa nosa falta de experiencia en desenvolver eses instrumentos, creo que ao mellor podemos fallar, pero non por iso debemos de seguir intentando para suplir esa carencia que temos de a necesidade de intervir a medio e longo prazo e, sen embargo, con mandatos a curto prazo, ou curto en termos de mandatos electorais. Respecto da educación, eu quería facer énfase niso, porque o informe, tal como destaquei, tamén fai moito énfase na educación. Nese sentido, creo que non debemos pensar tanto na educación formal. É dicir, na educación formal faise xa moito énfase en esas cuestións e debería facerse seguramente máis, non? Algúnas en particular. Pero creo que hai que pensar tamén en modos informais de como educar. Por exemplo, estou improvisando sobre a marcha, non? É dicir, como podemos involucrar a todas as idades, que é algo que se propón neste informe, a todas as idades, todos os grupos sociais, no risco de incendios, porque non é unha cuestión rural exclusivamente, é que no rural non hai só agricultura e forestal, hai servizos e hai industria, hai moitos máis sectores, e todos eles se ven afectados polos incendios. Por tanto, debemos de pensar en os incendios forestais sempre foi un sector bastante illado de manexo do resto dos riscos. Por que non adoptamos modelos que se utilizan nos outros riscos, como é a cuestión da preparación para a emerxencia? Eso non o estamos facendo na cuestión dos incendios e podemos extrapolar eso que se fai noutros riscos aplicado aos incendios, porque esta práctica crea conciencia. É unha forma de educar indirectamente mediante a realización destes exercicios. E, por tanto, creo que debemos pensar en fórmulas máis imaginativas, en solucións que vayan máis alá da caixa, e saíamos do modelo habitual para buscar, tanto dicía, políticas de Estado como formas de educación. Respecto do voluntariado, creo que é un aspecto que tamén hai que destacar. Temos tamén nos outros sistemas de xestión de riscos a protección civil. A protección civil funciona na maioría dos concellos como voluntariado. Neste caso, organizado polas administracións locais, pero tamén hai outro tipo de voluntariados. É un debate que se está tendo agora na elaboración deste Pacto de Estado de Emerxencia Climática é que papel pode xogar o voluntariado e a sociedade civil para suplementar a función que fan as administracións na xestión do risco, porque incluso o Reino Unido está pensando no que eles chaman un servizo civil en que expertos en distintas materias, pero non científicas, serán técnicas que se precisan na situación de emerxencia. É dicir, hai fórmulas nas que se está pensando tamén en como involucrar máis a sociedade civil na xestión dos riscos. Certamente. Gracias. Si algunha intervención máis por parte da mesa, Adrián. Bueno, a verdade é que tocarnos varios temas. Como ti consideres. A ver, tamén temos que ser conscientes de que este problema está sendo global no sentido de que hai varios factores que están agravando a situación, é verdade. Estamos pasando de falar do que é unha perturbación ecolóxica, como os incendios forestais, a situacións de emerxencia moi graves, onde hai moitas vidas en risco.
Eu creo que require unha resposta coherente, consistente e inmediata, porque xa vamos tarde, aínda que comecemos agora a cambiar certas cousas, hai unha inercia de moitos anos que vai facer que xa cheguemos tarde, que xa estamos vendo. Os incendios que están ocorrendo estes anos son nunca vistos no noso territorio, pero está pasando o mesmo en moitas outras zonas. Tive unha oportunidade o ano pasado estar en Brasil, este ano en Argentina, en moitas outras zonas está ocorrendo o mesmo patrón. Estamos vendo incendios que escapan totalmente aos sistemas de capacidade de extinción e que están poñendo en Grecia mesmamente, en Portugal, e aquí, por desgracia, vai ser cuestión de tempo. Eu creo que esa emerxencia é que nos ten que poñer a funcionar a xa, deixar de lado estas cuestións máis partidistas e traballar nunha estrategia conxunta, como decía Urbano, que teña unha visión ao longo prazo, pero unha resposta xa rápida, porque é realmente preocupante. E, por suposto, que as comunidades de man común é unha ventaxa que temos, o mismo que o minifundismo que temos é unha desventaxa. Hai que saber potenciar esas ventaxas ou oportunidades que temos para a xestión e tamén intentar paliar ou remediar ou revertir esas desventaxas. Respecto ao comentario tamén desa preocupación en termos de biodiversidade, é que está todo relacionado, e que ademais hai unhas obrigas europeas e nacionais de protección da biodiversidade que sempre están relegadas e que van da man de moitos valores culturais que se tiveron aquí no territorio e tamén relacionados co risco de incendio. Por tanto, ao final está todo bastante relacionado e o que moitas veces pode potenciar a biodiversidade tamén pode facilitar a ter uns réximes de incendio, unhas paisaxes máis adaptadas aos retos que estamos tendo. Entón, eu creo que non hai excusa posible para non poñerse a andar, xa sexa desde un punto de vista social ou ambiental. E, sí que tamén penso que falta vontade política ou non sei que é o que nos falta para ser capaces de enlazar coñecemento académico que hai, coñecemento social que tamén o hai, tradicional, que tamén o hai, de como se xestionaba o fogo, de como se facían as cousas antes e integrar eso dunha maneira que sexa operativa. É frustrante para o cidadán, é frustrante para o académico, que estamos en foros sempre falando da diagnose e ao final da diagnose non pasamos a nada máis. Entón, efectivamente, que, non sei, para mí tamén é frustrante como investigador nestes temas, estar sempre, cada verán, respondendo as mesmas preguntas dos xornalistas, cas mesmas respostas, non? Exactamente. Sí, eu quería facer un apunte sobre os montes veciñais, no senso de que eu creo que é evidente, todo o mundo recoñece a importancia dos montes veciñais e da súa planificación, e máis, hai instrumentos, os montes veciñais teñen instrumentos específicos para facer esa planificación, non? Ninguén nega a importancia de planificar e xestionar esas 600.000 hectáreas, pero iso, unha cousa non quita a outra, non? Iso non quere dicir que teñamos que deixar o 80% restante do territorio rural sen planificar, digo eu, entre outras cousas, porque para garantir esa superficie agraria útil témonos que ir en moitos casos a outros lugares, co cal, pois iso, que a planificación é necesaria noutros lugares, nunhas zonas tan importantes como os montes veciñais, pero tamén no restante e maioría do territorio. E o que me gustaría recalcar é o que comentei antes na necesidade de facer planificación agroforestal simultánea. Se facemos planificación sectorial de novo por un lado e por outro, seguiremos tendo sempre os mesmos problemas. E tamén apuntar que no ditame parlamentario que comentei analízanse as causas eutrópicas dos lumes en gran detalle tamén, pero eu, como non son policía nin guardia civil, pois centreime, como dixen, nas propostas para mellorar a planificación e xestión do territorio como un dos grandes mecanismos que temos para facer fronte a ese problema. Gracias. Fernando, no sé si has escuchado la conversación y te gustaría hacer alguna intervención ahora. Estoy atento. Bueno, pues si no quieres hacer nada, abrimos un segundo turno de preguntas. Entón, podendo ser non...
Pero, espera. Pero, claro. Pero vamos a ver, é que a mí non me contestaron. Eu estou aquí, perdón a tarde, veño desde Coruña, desde o monte veciñal, pero non me sinto contestado. E vou a decir unha cousa, está ben esa postura, eu non me meto en tal, pero a mí me falta, polo menos, compromiso. O Xalo está a 10 kilómetros da Universidade da Coruña. E hai, vou dicir varias cousas. Na Universidade hai cátedra Quirinalia, en Coruña, e en Vigo hai cátedra ENCE, nada máis. Ben, só unha cuestión, aquí non hai ninguén da Universidade da Coruña ni nan de Vigo. Bueno, efectivamente, hai aquí 4 persoas. Non, digo eu porque, disculpa, pero que organizaba a sesión era eu. Entón, sí, bueno, en calquera caso, unha, dúas, Paco, 3 por aquí. Ese segundo. Vostede, por favor, sí, o micro. Bueno, moitas gracias. Bueno, en primeiro lugar, quero felicitar a mesa porque estou aprendendo moitas cousas. Moi rapidamente, que os montes comunais evidentemente son moi importantes, pero mellor non son 600.000, que mellor terían que ser 200.000, porque, como tú ben falas, hai comunidades mortas e semimortas, non? E se contamos que as vivas, pois, a mellor habería que falar con 200.000 hectáreas ou así, para pensar neso. En calquera caso, hai dous factores importantes. Un, que poden actuar como un modelo importante de ordenación, e segundo, que teñen unha capacidade, hoxe os medios poñen en comunicación a toda Galicia de que se está facendo nun punto concreto, poden ter un efecto didáctico de emulación moi importante que pode chegar a outras áreas, non? Pero, sobre todo, onde quería incidir era un aspecto que se citou aquí e que creo que é moi relevante en relación cos incendios, que é a interfase urbano-forestal. Creo que un ou dous falaron deso. Eu creo que realmente é unha das cuestións, a mellor nestes casos deste ano, a mellor non foi tanto, porque Ourense ten unhas particularidades especiais, pero noutros incendios sí foi moi importante esta zona, porque é unha zona, digamos, de inversión do urbano na zona forestal. E, por lo tanto, ten unhas características, vamos a chamarlle fisiográficas, que bueno, habría que analizalas e ver un pouco por que é unha zona de tanta conflictividade. Pero o que me interesaba resaltar, sobre todo, é a interfase urbano-forestal, vamos a chamarlle psicolóxica, no sentido de que estamos aquí mesturando criterios, maneiras de pensar urbanas con criterios e maneiras de pensar do medio rural. E que me parece moi ben que defendamos, por exemplo, valores como a biodiversidade, que é fundamental, cambio climático, etc., pero as enquisas que hai de valoración do monte, non só aquí en Galicia, que aquí hai moi poucas, en toda Europa, cando se lle presentan distintos valores do monte, entre eles está a biodiversidade, está a productividade, non sei cal é a outra, pero son estas dúas as que cambian máis, a resposta do medio rural é totalmente distinta á resposta do medio urbano. E, polo tanto, estamos, creo que moitas veces, sen entrar ahora no detalle, nestas cuestións de incendio, utilizando criterios que nos estamos totalmente convencidos como homes da cidade e homes cultivados nunha serie de tradicións que son de non hai moito tempo, fronte a outras tradicións que veñeron xa de moito máis alá e que de alguma maneira están pensando da súa maneira de pensar, e que non coinciden. Eso é algo que tamén vai ter moito que ver ca donación da que falaba Santega, que creo que estou totalmente de acordo co que ti proponos, o que propoñedes o vosso equipo, que hai que reordenar os usos, que hai que volver un pouco a saber que cada terra para que sirve, se está ou non está ben situada, que está o uso nese momento, e, polo tanto, hai que volver outra vez a reordenar eso e, probablemente, a facer, senón, concentración forestal, algo como poden ser eses polígonos forestais, que, aínda que Plácido diga que son pingas, eu creo que poden ser pingas con bastante futuro. Hola, bueno, son Montserrat Díaz Raviña, da Misión Biológica de Galicia,
E primeiro quero felicitarvos a todos, en primer lugar, os conferenciantes e tamén por abrir este debate que vemos que está suscitando interés. Bueno, a miña opinión, son científica do solo, e penso que, como sempre, non vamos ao problema de raíz. E mentres non vayamos ao problema de raíz e sepamos do que estamos a falar, non podemos valorar o que temos, protexelo e salvar os montes, non? Entón, estámonos quedando coa vexetación. O solo é unha parte do ecosistema. O ecosistema forestal é solo a vexetación. O presidente da Xunta, cando ardeu todo Ourense, todo por aí, dixo, non pasa nada, ardeu rocha e mato. O mato é un ecosistema forestal. Por outra parte, o ecosistema forestal, primeiro está o solo, e a vexetación. Hai que regeneralo, hai que salvalo. E como decía o compañeiro, agora o solo é transversal. Todos sabemos a importancia dos servicios ecosistémicos. Hai que vendelo por aí e nos afecta todo. Sin solos vivos non é posible a vida no planeta Terra. Fonte de alimentos, de fibra, soporte das infraestructuras, fonte de biodiversidade, 25-60%, mitigación do cambio climático, almacén de auga, todo. Entón, dependemos del, é transversal. Entón, curiosamente, non o protexemos. Temos que gestionalo, porque non hai solo xa suficiente. Entón, o gestionar, como decía Fierros, hai que facer unha cartografía actual e ver ese solo para que axeitalo. Entón, xa termino pronto. Entón, o que quería decir é que, como vimos con Adrián, o que antes era solo, agora xa solo é rocha. Entón, cal é o problema? Que estamos, hai que... O compañeiro falaba de cortafogos. Os cortalumes hai que facelos desde abaixo tamén. Actualmente, os cortalumes son a rocha e as retroexcavadoras que degradan solo. Os cortalumes teñen que ser solos vivos. E dicía que o solo é tamén almacén de auga. Decimos, os incendios a causa de cambio climático. Non só é cambio climático, o solo é almacén de auga. Un solo, a materia orgánica, almacena 1,8 kg de auga. Entón, atribuímos a sequía ao cambio climático. E non é só eso, se non hai, por moito que chova, se non hai onde almacenala, o solo está máis seco, a vegetación máis seca, e hai todos estes incendios e todo isto. Entón, quería facer hincapé que eu creo que temos que unir, primeiro definir o que é un ecosistema, valoralo e aportar solucións conxuntas. E non bajamos, como sempre, que o solo é o eterno olvidado na política forestal. Hola, graciñas, boa tarde a todos. Moitísimas grazas por as presentacións. Eu, teño moitas dúbidas e moitas cousas que me gustaría comentar, pero obviamente tentaré ser breve, tentaré artellalo todo de alguma forma que teña sentido, porque na miña cabeza agora moitas cousas que me gustaría comentar, pero, unha pregunta así técnica que sí que xa se me ocorreu rapidamente foi cando se fan ese tipo de modelizacións de diferentes formatos, diferentes usos do solo, e se ve que a combinación é a máis favorable. En que tipo de escalas fai eso? Que me gustaría entender un pouco mellor. Entendo que é unha parte matemática e modelización, pero entendo que tamén se usan unhas zonas de referencia con unha mínima de extensión, supoño, así, para entender un pouco mellor iso. E despois, unha parte que me chamou a atención da presentación de Urbano é que poñía os PS Schemes, os Payments for Ecosystem Services, os servizos o pagamento por servizos ecosistémicos, puño na parte de agricultura. Pero non o puña na parte forestal, e tendo en conta que nós temos unha superficie forestal altísima e moi baixa agraria no contexto galego, pois eu como politóloga, pois ao final teño esta cousa sempre de, vale, e como se materializa todo isto, non? Como se fan eses consensos e como se artella un sistema de incentivos que funcione, porque ao final creo que toda na vida funciona a través del sistema de incentivos, xa vimos os que houve ata agora, ata onde nos levaron tamén, non? De alguma maneira
tamén vemos que hai que incentivar o que se quere conseguir sempre. Entón, resulta curioso porque sí que había no plano agrario, pero no plano forestal se pretende de cada sustitución de variedades ou se simplemente se propón un cambio de uso do solo agrario, que iso é máis custoso, sobre todo de forestal agrario, pero entón eu quería entender un pouco máis cando facemos este tipo de cousas do que se debe facer, quen esperamos que o faga e quen esperamos que o financie, non? Xa sei que hai un marco competencial, pero intentar, aterrar as medidas concretas de como se pode artellar, no noso caso, porque temos tamén capacidade de actuación, supoño, e onde vivimos, e queremos vivir tamén seguros, entender como se pode, estas medidas a que van dirixidas no noso contexto, quen debería xestionalas, promovelas e financialas. Sobre todo nun contexto europeo, además que xa sabemos de reducción moi brusca da PAC, entón, ao mesmo tempo, hai moita lei moi, bueno, que en principio, polas leis non debería haber problemas, pero vemos que a realidade de implementación delas é fraca, inexistente, e ás veces claramente insuficiente, non consigo quere conseguir, non? Entón, claro, como falamos do desenvolvemento, do despoboamento e todo iso, por exemplo, ahora estiven decías entre os montes, foi con moito interese a entender tamén a incidencia dos incendios en zonas nas que non tiña afectado absolutamente nada, zonas poboadas, claramente con actividade rural vencellada, chamounos a atención particular unha zona que é xusta transfronteriza con Zamora, nunha zona, a parte portuguesa, estaba habitada, tiña turismo, tiña ata 2 restaurantes, un bar, e cruzabas a pé 10 metros a outro lado, en Río Nor de Castilla, e non vimos unha persoa. Entón, por eso sempre intento entender se se trata de un sistema de incentivos, se se trata de unha comunidade polo que sexa particularmente resiliente, animosa e que protexe o seu territorio por riba de todo por unha cuestión de valores e principios ou crenzas. Entón, sempre me gusta moito entender tamén esa parte para iso, para aterrar as medidas ás diferentes situacións, aos diferentes actores os diferentes stakeholders, as diferentes partes interesadas coas que temos que todos lidar e que tamén somos partes interesadas, todo o mundo de alguma maneira non? Entender por que esas diferencias tan drásticas moitas veces dun sitio a outro con tan pouca distancia de diferenza e con moitas semellanzas, que non dicen, é que aquí xa... Entón, iso é interesante porque eu creo que iso nos axuda tamén a dentro esa estructura integral e holística poder despois adaptar ao contexto máis local e que funcione, que ao final imos en tempo, hai que artellar todo eso tamén. Non sei se fun clara, eran moitas cousas que quería comentar, quedaronme moitas por comentar, pero era un pouco iso, é un pouco o tema do esquema de incentivos, que para min é un tema super importante, a quen lle correspondería facelo, como se financiaría, quen executaría ese tipo de traballos. Graciñas. Desde a mesa, alguna... Se queredes empezamos pola dereita agora ou non é obligatorio empezar, quero dicir... No, bueno, se non damos máis tempo ao público, quero dicir que non. Que está moi participativo, claro que sí. Bueno, que preguntabas algo non sei se era da escala ou que non me quedou claro. Sí, neste caso, como a área de estudio era a reserva, esa área en concreto na que facíamos os modelos, a unha resolución espacial de uns 30 metros ou 100 metros, dependendo serán biodiversidade ou será paisaxe, a partir desa información disponible de satélite e en combinación con datos tomados in situ, pero sí, digamos que era ese o extent, o sea, a área de estudio era a reserva e unha resolución espacial de 30 metros calibrados cun período histórico do ano 90 hasta o 2010 e simulacións de futuro 2010 hasta o 2050. Será a ventana temporal. Non sei se así será iso un pouco...
a imaxe de satélite o que permite é identificar as tipoloxías máis xerais de vexetación. Se temos un bosque caducifolio ou se é perennifolio, se é unha zona agrícola, se é unha zona de rocha, categorías, eso dependendo do satélite, algúns teñen certas ventaxas neso respecto a outros, uns teñen unha resolución espacial maior, outros menor, unha resolución temporal maior ou menor, pero neste caso permitían as tipoloxías xerais de paisaxe e logo eso estaba ligado con datos in situ das diferentes especies e con modelos matemáticos ti estableces relacións estadísticas que che permiten facer extrapolacións espaciais ou temporais dos modelos. Sobre ese apuntamento que levou moitos anos indo e que se ve un deterioro moito polo producido por propio abandono das actividades e que os veciños ademais se sinten que non poden facer nada, non? Sí. Mesmo as actividades máis tradicionais, vi unha expansión da mimosa na propia zona da Albargaría, que é a zona de maior protección, no Parque Nacional de Portugal, lo único que ten que claro, que alguén te preguntas, ostras, pero como é posible, non? Que isto pasa xusto no corazón de máxima protección. Sí, entón, por iso que... Claro, que por iso preguntaba, non? Porque, claro, as imaxes satelitales tampouco dan tamén, moitas veces, non? Entón, claro, están ben para modelizar, pero, claro, despois ves ese tipo de prácticas inexistentes, porque esas prácticas antes que se facían, de cuidado. Entón, hai un libro moi bo nese sentido que, podemos falar, non? Sí, despois podemos falar. O que non quería deixar de comentar, houve un tema recurrente tamén nos comentarios que era o dos servizos ecosistémicos, e tamén a percepción urbano-rural, esas diferencias, non? Claro, é normal que a xente que vive no territorio este preocupado polo seu modo de vida, é comprensible, ese modo de vida é a produción de madeira, porque a alternativa que teñen tamén é comprensible que esa xente vaya cara aí. O que non quere dicir, eu penso que o problema está relacionado en como implementar as solucións, tamén é que non se está poñendo en valor cantidad de cousas que esas actividades e esa vida rural ten, e que eu creo que algúns da sociedade quizáis máis urbana, pois sí que o vemos, pero non somos capaces de traducirlo. Non ten un valor, pois a biodiversidade en sí ten un valor, por suposto, a capacidade que poidan ter os diferentes ecosistemas en almacenar carbono, xa sexan en bosques ou turbeiras ou outros ecosistemas, tamén é fundamental. E a capacidade de protección ou incluso de regulación do réxime de incendios que fan estas actividades tamén ten un valor. O que pasa é que non entra na ecuación. E mentre non entra na ecuación, pois non ten ningún tipo de rendemento económico para estas persoas. E nos, claro, todo o mundo lle gusta ir ali e pasearse e lamentarse de certas cousas, pero, bueno, que alternativa teñen? E que tamén hai que poñerse nese lugar. Eu creo que falta unha forma de articular esas funcións, esos servicios que están aí e que hai que articularlo de alguna maneira. Non son experto neso, non sei como se pode facer. Sí, o pago por servicios ecosistémicos parece que se está falando e tal, pero queda moitísimo que facer, tanto a nivel público como privado, de invertir en cousas que sí teñen valor, o que pasa é que non entra na ecuación. Entón, claro, a ecuación non hai maneira de cadralo. Nos fixemos un traballo que fixo mención Urbano, onde precisamente nestes mesmos escenarios que vos presentei facíamos unha valoración económica. E, obviamente, nesa zona a produción alimentaria era así, a de madeira era así, pero claro, os danos evitados en incendios noutros servicios ecosistémicos de secuestro de carbono, turismo, uso recreativo e madeira, os danos evitados nestes escenarios agrícolas eran tan grandes que compensaban en certo modo. Por eso se dicía, hai que facer un sistema de seguimento, de pago por esos servicios que sí están, pero que non están cuantificados. Eu penso que hai moito traballo que facer aí, pode ser unha forma de articular eso. Eu quixera retomar os comentarios feitos polo profesor Fierros respecto da interfase urbano-rural ou urbano-forestal, como que iramos denominalo, porque, bueno, no informe é un aspecto moi destacado, porque
como destaquei nese mapa, que máis nesa gráfica que o acompañaba, Europa ten un desafío moi importante en comparación con calquera outra rexión do mundo, é dicir, é das rexións do mundo con máis interfase urbano-rural ou urbano-forestal, se queremos, pero ademais debemos de entenderlo que o problema non é só de que a cidade avance sobre eses usos dos solos, senón ao mesmo tempo que os usos forestais están avanzando sobre a cidade ou sobre os espazos urbanos. É dicir, é un dobre avance, que é o que fai que o proceso sexa incluso máis acelerado. Co cal, unha cuestión que se aborda no informe é que a xestión do risco de incendios tamén ten que ver coa planificación urbana. Facía mención tamén, Inés, a esta cuestión, como os plans xerais poden abordar esta cuestión, pero deben de abordarlo dunha forma máis definida porque os concellos entenden que só lles afecta aos incendios a área urbana, pero non lles afecta a outra área, e non o integran no seu planeamento. Por tanto, ese é un paso no que hai que avanzar moito máis para reducir o risco. Respecto dos comentarios que facía do solo, eu estou tamén totalmente de acordo neses comentarios, e tamén que sempre estamos falando de que son incendios forestais, pero non son só incendios forestais, como se mencionou, son incendios do mato, e son incendios de pastizais, e son incendios de turbeiras. E aquí entramos na cuestión dos solos, no valor que teñen os solos como depósitos de carbono, como sumidoiros de carbono, e que non só é que se emita carbono, senón que se perde como sumidoiro. Por tanto, o informe fai moita relevancia sobre esta cuestión, que no norte de Europa é máis relevante incluso que no sur, porque hai máis solos deste tipo. Si se fai tamén énfase na restauración, é dicir, que a restauración pos-incendio ten que ser feita con maior cautela do que se está a facer e prestarlle máis atención a facer máis investimento nesta restauración destes solos. Como vexo que ningún de nós somos expertos en pagos ecosistémicos, eu tampouco me vou a meter nesa cuestión, pero sí, como fixo referencia ao informe, o informe non o aplica só a usos agrícolas, senón, ainda que aí puido parecer que era ese, pero como son 8 accións políticas as que se propoñen, están en máis aspectos, ese pago por servizos ecosistémicos. Por tanto, sí se considera como un instrumento de compensación por esa reducción dos potenciais usos que poden facer os agricultores e explotadores forestais que son limitados para que sigan prestándose servizos ecosistémicos. Por tanto, faise énfase niso tamén. Grazas. Abrimos entón unha terceira ronda. Temos unha palabra pedida, creo que temos tempo para dúas. E unha terceira... Aquí, Elena, entonces, sí? Vamos a ver, millóns de toneladas vanse ir, agora que estas xuvias están empezando a irse xa pola erosión hídrica, que é para min é a maior catástrofe dos incendios na montaña ourensá, empezando por o Rodicio, San Mamede e logo o Macizo Central pasando por Invernadoiro. Millóns de hectáreas, millóns de toneladas da tona da terra que se vai todos os anos. Sigo insistindo en que alguén recolla eso da Santa Compaña porque é máis grave do que parece. É dicir, no ano 68 empezaron as estatísticas de Icona, eu fui ao Senado a primeiros do 80 polo Ateneo de Ourense e o Comité de Defensa dos Montes que ardía Ourense nos anos 70 terriblemente e fomos alá ao Senado, recolleu o Senado as nosas propostas e, bueno, el viento se las llevou. É dicir, quero decir que as propostas, que a mí parece moi ben a continuidade política non o curto plazo que se está tendo deste gravísimo problema. Repito, millóns de toneladas estánse empezando a ir xa dos incendios do Macizo Central ourensán. Para min é o maior problema. E o tema da Santa Compaña é importante. O agravamento das penas da responsabilidade penal co cambio climático, é dicir, o que é a emisión de CO2 dos incendios, que debía de agravar no caso de penas de incendiarios criminais. O tema dos montes veciñais en Mancomún, que nós hai 30 anos empezamos xa a depurar eso e vimos o desastre en que estaban. Supoño que seguirá igual. Corrixiume o Dr. Fierros,
de mortos, semimortos e vivos. Vivos uns 1000 montes veciñais. En Vigo, despois do 17, do 22, do 17, sobre todo, organizaron os montes veciñais da contorna de Vigo e vai se salían a vixiar este ano. Empezando polo alcalde de Vigo, que reuniu aos comuneiros dos montes veciñais e saíron a vixiar, e non houve lume nas miles de hectáreas do contorno de Vigo. Porque había incendiarios que iban a queimar. E remato, hai unha noticia en Trasalba, na patria de don Ramón Otero Pedrallo, houve un incendio aí unha semana, pero hai 3 anos colleron a unha señora con un chisqueiro e con pastillas acelerantes en Trasalba. E este ano, despois do que ocurriu, hai unha semana, volveron a poñer lume en Trasalba. Apagouse, porque xa estaba algo húmida a terra das primeiras chuvias. Pero eu penso que a causalidade antrópica había que afrontala. Ninguén se queima neste aspecto. E non é un tema policial, porque a min acusaronme de que era un emisario da policía, da Guardia Civil. Non, non. O que pasa é que coñezo o problema en profundidade, porque levo máis de 50 anos neste asunto, ahora xa son moi maior, moi vello. Pero, pola experiencia, máis de 50.000 lumes, por favor, saben quen son os primeiros que saben cal é a causa do lume ali? A primeira cuadrilla que chega. E nos informes que nos recibíamos era incendio non sin causa encontrada, intencionado ou neglixencia. Pois iso hai que ter en conta. E mentre non se aborde iso, a parte da superestructura, da estructuración, da ordenación territorial, da ordenación agroforestal, todos os aspectos científicos e técnicos maravillosos que expostos pola universidade, por vos, e desde hai moitísimos anos xa, que non hai mediterráneos descobertos, sino que hai traballo máis fino que estades efectuando, que é moi interesante. Pero a decisión política, os montes, refirme a Galicia, estou referindo a Galicia, máis de 1 millón de hectáreas pasou o lume por o noso país, coño, desde hai 40 anos, máis de 1 millón de hectáreas pasou o lume, en algún repetido, con unha erosión. E os Xurés, Peneda Xerés, pois un parque xeoforestal, pois xa está, un parque xeoforestal, porque a erosión é brutal. O que estades facendo é dun meritorio extraordinario, porque estades vendo o desastre que é, estades intentando conservar esa biodiversidade, pero que ano tras ano, e remeto, un gobernador, cando ganou o PSOE a selección no ano 82, chegou o gobernador de Ourense e chamou aos pastores da Mezquita e da Gudiña. Os que coñezan esa zona o saben ben. Reuninos ali no ano 82, o gobernador de Ourense, Sanz Pech, que, bueno, que nada de lume e tal, aos 3 días de irse para lá outra vez para conseguir, empezou uns lumes na Mezquita e na Gudiña impresionantes. É dicir, hai un problema, o paradoxo da gandeiría, a min cando me falan da gandeiría, claro, gandeiría controlada e manexada, a gandeiría non manexada, moitos lumes destos que ocurriron ourenses foi gandeiría extensiva, coño, foi gandeiría extensiva. A UZ, a Erica, o Ules Nanus, as Citisus, tan pronto volvense leñosos, volvense tolos, 30 ou 40, que son os que dominan todas as serras ourensáns, que siguen tendo gandeiría, e queren ablandar a vegetación, e, por tanto, queiman. Este ano chegáronse con 1 hora ou 2 horas moitas veces os incendios, e antes chegábanse con 10 minutos, un cuarto de hora. E saben cantas cámaras hai agora repartidas por Galicia vixiando o noso territorio por os incendios? 184 cámaras. Que fixeron? Este ano había 184 cámaras con tecnoloxía punta, e drones, e 40 medios aéreos. Cando veías as imaxes das fotos e dos vídeos e aparecía un helicóptero, como é posible que tendo o embalse de Camba e de Portas ali a Ladiño, que podía facerse un carrusel cada 10 minutos voltando a auga, tendo os embalses alleos, en Coros ali? En Casallo hai unha foto onde hai 5 puntos de lume, despois do lume que amenazou o Teixadal de Casallo, aos 3 días apareceu 5 puntos de lume outra vez en Casallo. Pero, por favor, eu teño fotografías de 5 puntos de lume entrando en Ourense, na zona do Reino, hai unha foto impresionante que coñeces,
donde se ve, no medio de uns piñeirais moi extensos, desde o reino vese de cara a Cea, cara a Cea non, cara a Cea, vese 5 puntos de lume simultáneos. Pero se ese é o problema, vamos, ese é o problema. Ese é un dos problemas importantes que hai que afrontar con valentía. E mentre non se afronte e non se diga que nadie se mete no Monte Galego pola noite para entrar e sair con seguridade, se non é da contorna, mentre non se afronte eso, porque é dicir, con que haxa poucos incendiarios, o desastre está formado. Como haxa un nordés, porque o problema daqui non é a temperatura, é o nordés, que é cando poñen lume, porque o gandeiro que pon lume para queimar 10 hectáreas, se lle apagan o lume, volve a insistir, non se vixía eso. Miren, no ano, remato xa, no ano 89 arderon 200.000 hectáreas, no ano 90 arderon 70.000, arderon 70.000, e logo houve 3 anos, 4 anos, que contuvemos os lumes e chorábamos, polo que dixeron aí na mesa, dixose na mesa, pola fitomasa, por favor, eu digo fitomasa, non digo biomasa, digo fitomasa, pola miña formación digo fitomasa. Chorábamos non sei, de desesperación, porque o monte que estábamos salvando era futuro escenario de lumes. E así foi. Porque no ano 94 arderon 45.000 hectáreas e no ano seguinte arderon unhas poucas máis. Por lo tanto, por favor, que alguén recolla a mensaxe. Eu teño xa moita idade, vou a cumprir 89 anos, pero ainda teño os folgos suficientes para intentar loitar por este pequeno país onde me tocou nacer. Por favor, a causa antrópica é moi importante. A motivación, eu falo de motivacións, non é o fundamental. Hai que abordar a panoplia, o panel completo. Pero iso é moi importante, porque se os incendiarios siguen ali, por esas causas, hai motivacións, hai hasta 40 ou 50 motivacións establecidas. Hai un panel, unha escolma de motivacións. Pero iso hai que abordarlo. Alguén que recolle a mensaxe, que transmita isto a alguén. E que no Código Penal se poña o cambio climático, o CO2 que se mete a atmósfera, dos que poñen lume intencionadamente. Bueno, gracias. Mentres nós non poidamos introducir nada no Código Penal, digo, mentres tanto, había unha segunda palabra pedida, me parece, aquí diante. Pois Xan, por favor. Sí. Por favor. Eu non estou para nada de acordo. Eu estou en Monte Veciñal. Decir que o problema dos lumes é polos incendiarios desbota toda esta charla. Hombre, non. Ora deixeme falar a min, por favor, que xa falou, creo que con liberdade. Eu creo, Ourense é un caso paradigmático que ardeu prácticamente, bueno, na rede Natura solamente arderon 50.000 hectáreas, que é o 15% da rede Natura. Casi todos os incendios en agosto foron en Ourense. Hai que ir á historia, usted debería saber, mellor que a min, o que pasou nos montes veciñais galegos. Que pasou? Se apoderaron de a forestal, vale. Por que se facían os lumes? A protestar con ese gobernador civil que era... Eso é a historia, pero está escrito por historiadores. Pero me deixa falar ahora a min? Me deixa falar ahora a min, por favor? Pero me deixa falar ahora a min? No, porque digo que antes que había nos montes, había ovellas, había pastores, que esos todos que tuveron que migrar. E iso é o que está pasando no rural agora. Xa nos pasou nos anos da ditadura. Despoboación e esquilmación e sacrificio do territorio rural en todos os aspectos. E usted debería saber eso, que a maior parte dos montes veciñais están en Ourense. E o desastre dos montes veciñais en este momento, claro que hai mafias de ganadería extensiva. Por qué? Porque se vostede investiga un poquinho máis por chanrezas da queixa, dase a mafia que hai entre cobro da PAC por grandes terratenientes, que precisamente desplazaron a pequena gandería de ovellas e de cabras. Así que non simplifiquemos. Eu teño respeto a xente maior, que debe saber máis que a min, e sobre todo se é da historia.
pero que usted falou, eu non estou de acordo en que diga que o problema dos incendios é dos incendiarios. O problema é do que se ven falando aquí, inanición política para ordenar o territorio. E hai unha acción política para despoblar o territorio como terreno de sacrificio. Pero non pasa solamente en Galicia, pasa no norte de Portugal. Esa é a realidade. Non simplifiquemos, porque ese é o discurso da televisión que fai os malos gobernos. Entón, se me permiten, por favor, perdón, por favor, este local pecha ás 8 da tarde, os compañeiros están a punto de botarnos de aquí con caixas destempladas, entón rogaría un minuto para a nosa coordinadora de sección, se quere facer unha intervención, ou o compañeiro, por favor, e con iso pechamos, por favor. Si fai porque é para a grabación, si. O que pretendo, ademais, como un das persoas que iniciou a loita contra a Altri, é que se fale do tema. Eu vendo o título da xornada, automáticamente, cando vin onte na casa, dixen, bueno, vais a falar de eucaliptización, do uso do eucalipto. E a verdade é que se está falando de moitos temas, pero pouco deso. Entón, claro, é lógico que queira sacar o tema de demasiados eucaliptos, o tema de Altri. En Altri teño claro que non vamos permitir que se leve a cabo, teño clarísimo, sempre o tiven. Iso a administración, e xa que hai unha persoa que formou parte da administración, teño que ter claro a administración actual que Altri non se vai establecer. Pero, bueno, o problema do eucalipto vai seguir aí, non? Vai seguir o problema de Ence, está en Navia, e quería que fixerades unha valoración do tema do tema do eucalipto e o tema das celulosas de Altri. Se queredes falar algo tamén, me encantaría. Gracias. Entón, gracias polo comentario. A xornada de hoxe non falaba explícitamente de eucaliptos a propósito, porque, como dixen na miña presentación inicial, hai un problema que trascende a especie que plantemos, que ten que ver coa configuración da paisaxe, con independencia de que especies a configuran, non? Pero, en calquera caso, este Consello tense pronunciado bastante sobre as cuestións nun informe sobre especies de crecemento rápido publicado hai 2 anos ou 3 e outro do ano pasado. Entón, eu creo que a posición do Consello, non desta mesa, pero a posición do Consello é evidente nesa cuestión. Nada máis. Eu creo que é un bon momento para pechar a xornada. Non sei, Elena, se todavía podemos roubar 20 segundos. Eu quería dar as grazas, eu levo a libreta chea, e agradecer todas as intervencións, agradecer especialmente a relatora e os relatores como se axustaron esa media hora para que tivésemos esta hora de debate, porque todos eles poderían votar por fora e contar moitas máis cousas. E, nada, falarei con Urbano, porque eu creo que a todos nos quedou claro que temos que ir ao informe, que é un orgullo que Urbano participase nun informe, que nos achegase un informe aquí, porque si ben é certo que sempre votamos en falta que as miradas sexan cortoplacistas e sexan solo optimizando votos e con fins electoralistas, pero creo que cando hai técnicos e profesionais pode non gustarnos todo o que hai, pero polo que nos diches entender, eu creo que tamén vos sentistedes máis libres de poñer máis cousas, non? E parece que o informe, contado en media hora, pois quedamos con 4 pinceladas, pero creo que todos iremos ao informe para ver todo o que hai, para ver que cando sale a parte reflectida que máis nos interesa a cada un de nós, o que podemos ver que aí se optimiza ben, que todo ten unha contraparte, non? Como matemática todo está optimizado, pero todo ten unhas responsabilidades que temos que asumir. E simplemente me gustaría salientar o que dixo a compañera de ADEGA, que o voluntariado sempre son persoas informadas. Cando a xente dona o seu tempo no beneficio da comunidade, sempre o fai con criterio ou con ganas de ter un criterio. Entón, a min que un momento me tocou xestionar todo o voluntariado do Prestixe en Galicia universitario, a formación era moi importante, pero toda a xente que viña quería axudar sen desfacer. Entón, non é pensar é algo gratuito que non nos costa, as persoas cando donan o seu tempo queren non facer, queren non desfacer. Entón, eu creo que todo isto que se dixo e o valor da educación, pois retomaremos, temos que programar as actividades da sección para o ano que ven, e sinto que se alguén viña con gañas de ter certas respostas, pois non as tivera aquí todas, porque senón eu creo que xa a sesión foi
un éxito sería perfecta, pero non podemos telo todo, pero seguiremos tomando nota do que non está ben, porque estamos aquí para aprender dos erros e como órgano consultivo, como moi ben decía Eduardo, se está deixando a pele en moitos informes. Eu creo que o informe de Altri era un informe comprometido, igual que os outros informes. E eu creo que a intervención de Inés sobre a moratoria do Benres en ningún momento excusou ou non mirou de frente a moratoria do Benres, a mirou con lentes de unha científica, de unha académica, isto vai en contra desto e isto vai a favor desto. E cada un que saca o seu corolario. E moitísimas grazas a todos. Grazas a todos.